Buenos días. Iniciamos a sesión ordinaria do Pleno da Corporación de Outeiro de Rei. Buenos días a todos. Primeiro punto, aprobación da acta da sesión anterior. Eu non sei se aí tenemos algo apagado, porque non encende isto. Non encende, non? Vale. Hai alguna objeción á acta? Non. Votos a favor da acta. Unanimidade. Segundo punto, recurso de expropiación. Resolución de recurso de reposición frente á aprobación definitiva da declaración de necesidade de ocupación e expropiación sen mete a milla ciclista de Outeiro de Rei a Guillar. Alguna intervención con respecto a isto? Bueno, simplemente eso, a explicación por parte miña é sencilla. Hai unha reclamación e entón o que pretendemos é resolver ese recurso. Non sei se é necesario que o secretario nos faga alguna aclaración ou conocéis o tema perfectamente. Alguna intervención? Alguna intervención? Vamos a pasar a votar logo. Votos a favor da aprobación da resolución do recurso da reposición. Votos a favor. 8. Votos en contra. Non hai. Abstencións. 3. Queda aprobado a resolución do recurso. Punto número 3. Bueno, non chegou, non dixen antes, pero non chegou Begoña, pero espero que chegue, non estaba unhas cousas de traballo e ven un poquinho retrasada, vale? Modificación puntual de relación de postos de traballo. Bueno, con respecto a isto é sencillo, aquí non facemos ninguna modificación, se vos fijáis, nada máis cado... Pero vamos, temos un punto antes. Quería ser o caso. Ah, sí, perdón, bueno. Sí. Bueno, sí, no. Punto 3. Declaración de compatibilidade da Concelleira Pilar Mendo Lombao. Bueno, pois aquí o que propoñemos é darlle a compatibilidade a esta concelleira. Eu creo que ni siquiera necesitaría, porque non ten un puesto fijo en ningún sitio de traballo, e como aquí o único que ten a media dedicación exclusiva, pois ten a posibilidade, de hecho, algunhas veces pois ten algúns contratos temporales. Entón, como a dedicación que ten aquí é solo de media dedicación, posto que é capaz de desarrollar ese traballo nesa media dedicación, aunque lle dedica moitos días de fin de semana, domingos e sábados e tal, pero bueno, evidentemente cumple máis que sobrado con esa media dedicación e evidentemente necesita para a súa media de vida, como a todos os demais, pois poder manter outro tipo de actividade, posto que a política profesionalmente non lle dá o que a calquera persona lle pode fazer falta para poder vivir con normalidade. Por lo tanto, eu propoño ao Pleno da Corporación que se lle autoriza a compatibilidade para fazer outro tipo de traballos. Non sei se hai alguna intervención aquí. Vénega. Moi breve. Nós, no seu momento, votamos en contra de aumentar ou de modificar ou de incluir dúas dedicacións exclusivas de concelleiros no pleno da organización. Por coherencia, tampouco vamos votar a favor de que encima deso se permita que ese traballo se compatibilice con outro traballo fora do Concello. Naquel momento dicíamos que non eran necesarios e que iban ser completamente irrelevantes que houbera ou non esas liberacións. E, por desgraza, o tempo denos a razón. De feito, non se nota en absoluto esas dúas dedicacións que se efectivizaron pois no caso dunha delas hai máis dun ano. E boa prova delo é que unha delas, concretamente a desta concelleira, estuvo un ano efectivizada sin que ninguén se enterase, ninguén sabía que costaba, ninguén o soubo, e para nada se notaba, lógicamente. Eso por unha banda. E por outra banda, tamén queremos manifestar como se transversan as cousas, é dicir, media liberación, pero hai que dicirlo todo, media liberación de 25.000 euros anuais. Esa é unha trampa legal. É simplemente unha disculpa para favorecer o pluriemprego.
Aquí non pasaba nada porque cando a señora Pilar, que ten todo o dereito do mundo, non faltaría máis, a buscarse a vida fora da política, porque a política é algo pasaxeiro, tiña traballo en outro sitio, fora cesada e fora dada de alta outra vez cando termina esa sustitución ou ese contrato que sexa que lle pode interesar facer. Non pasa absolutamente nada. O que nos parece moi normal que os problemas de traballo caen neste momento na sociedade, que haxa xente que por dedicarse á política poida compatibilizar dous traballos distintos, un na política e outro fora da política. Eso non nos parece nada normal e, por tanto, vamos votar en contra. En todo caso, alá vostedes con este tipo de políticas de favorecer o pluriemprego e favorecer que o que ustedes chaman unha media de liberación de 25.000 euros, que se fora completa, por lo tanto, sería 50.000 euros, manda leches, se poida compatibilizar con outro traballo. Seña a administración fora dele, é igual. Eu, desde logo, non estamos a favor disso. Pues evidentemente, a media dedicación, e non é como ustedes dicen, votaron en contra de dúas dedicacións exclusivas. Votaron en contra de dúas medias dedicacións. E dice usted, se fora completa eran 50.000. Pois usted, cando tuvo dedicación exclusiva en unha administración, cobraba máis de 50.000. Usted, directamente. Eso é mentira. Bueno, Eso é mentira. É mentira. E non cobraba de dous sitios. non está no Por uso da favor, palabra. non minta. Non está no uso da Non empecemos palabra. con esas cosas. Non está no uso da Eso palabra. é mentira. Aviso por primeira vez. Pódese demostrar con Aviso números. por primeira É vez. mentira. Aviso por primeira Diga o que vez. queira, pero Aviso minte. por primeira Como vez. sempre, minte. Aviso por segunda. Bóteme se queira. Ai, voto cando eu o diga, non cando este o pida. Vale. Minte. E os compañeiros eu, no Concello de Lugo e na Diputación de Lugo, todos teñen dedicación E exclusiva usted do equipo votou a de favor. Vale. E usted votou a favor. Porque eu estou de acordo con as dedicacións exclusivas. Non votou como a a usted. favor, así que non se queixe. Non como a usted. Ustedes utilizan, se aproveitan e despois votan en contra. Onde non gobernan. Claro, ustedes queren ter o poder e os cartos tamén nas dedicacións exclusivas onde non gobernan. Pero eso aquí non o poden ter. Estuvo é a última vez que lle permito eso. A última vez. E profundizando neste tema, usted dice que nadie se enterou, non se enterarían ustedes. Ustedes non se enterarían, porque ustedes non se enteran de nada. Posiblemente non se enteraron, pero os veciños, os que utilizan os servicios, sí que se enteraron. E a todos, porque ustedes non se enteraran, porque evidentemente ustedes só están nas institucións para tergiversar e para generar conflitos, é para o que suelen estar, e despois están liberados. Usted que fala de estar liberado, unha persona que foi secretario general da CIGA durante non sei canto tempo, que votou non sei canto tempo estando liberado, e fala das liberacións. Bueno, é de broma, pero bueno, eso é irrelevante. Nosotros consideramos que esta persona cumple unha función importante, a cumplía igual, incluso cando non tiña dedicación, porque a cumpliu durante moitos anos cando non a tiña, a cumple cando a ten, e consideramos que debe de manter esa media dedicación con esa cantidad e poder traballar en outro sitio. No, de detrás. E desde logo, de irrelevante, para min, absolutamente nada. E para os votantes, tampouco. E para os ciudadanos de Outeiro, tampouco. E así yo lo demostraron varias veces. E non lle lo van a volver a demostrar unha vez máis. Por parte do PSOE non pediu a palabra, non sei se quere volver a decir algo. Vale. Pois entón vamos a pasar a votar. Votos a favor da declaración de compatibilidade da concelleira Pilar Méndez de Lombao. Votos a favor? 9. Votos en contra? 2. Abstencións? 1. Queda aprobado con 9 a favor. Vale, sí, vale, de acuerdo. 8 votos a favor. Abstención 2 en contra e 2 abstenciones. Una de Pilar Méndez de Lombao. Cuarto punto. Modificación puntual da relación de postos de traballo. Bueno, con respecto á modificación de RPT, se refiere, como estaba empezando a decir antes, cando me equivocara de punto, única e exclusivamente ao posto de traballo de secretario. E do demais queda exactamente igual. E por que facemos unha modificación da RPT con respecto ao posto de traballo de secretario? Porque estamos en este momento que a plaza de secretario vacante, que está ejecutando desde fai moito tempo moitas funcións que non están, digamos,
por lei adjudicadas a ese posto de traballo, pero que si as está facendo, que si necesita este Concello que se sigan facendo por parte do secretario ou secretaria que cubra esa plaza no momento que se cubra, e en base a eso, pues, realmente o único que facemos na RPT, cando chegamos ao posto de secretario, é enumerar todas as funcións que está facendo o secretario actual en este momento en acumulación e que siga facendo igual, a pesar de ter un tempo moi limitado de horas para dedicar a este Concello, pero que siga facendo igual. E que ademais eu lle quero agradecer aquí o seu traballo, que non o fixamos cando se marchou, e quero agradecerle que, aunque seña en acumulación, con moi pouco tempo de dedicación, pois siga cumplindo todo eso que dentro da súa RPT, cando a aprobamos, non estaba absolutamente todo eso, pero como estaba facendo, pois xa o sabíamos, pero cando se cubra a nova plaza de puesto de traballo de secretario, que espero que seña cando saque o Estado o próximo concurso, non sei cando vai a ser, pero esperamos que seña ao largo deste ano, pois que xa na RPT recolla as funcións que necesita este Concello que desarrollo o secretario general do Concello. Non sei se hai alguna intervención con respecto a isto. Vénega. Bueno, pois un pouco máis na liña do punto anterior, cando se aprobou a actual RPT, fai ano e pico, estábamos en contra delo porque víamos que era un RPT, bueno, que se estaba intentando perpetrar unha auténtica, é que non ten outro cualificativo, estaba buscando algo máis suave, que só se me ocurre o término de cacicada. Daquel momento foi feito a RPT polo propio secretario, co cal parece increíble que un ano despois xa non vaya o que ustedes mesmos fixeron e xa teñan que cambiar. Parece algo increíble. Se daquela estábamos en contra de como se fixo e polo motivo que se fixo, moito máis vamos estar agora a favor de que se cambie. A parte, eu estou convencido do que se intenta facer é outra cacicada máis con este cambio, estou convencido, é máis. E o tempo me dirá se teño ou non teño razón. Pero estou seguro que se está preparando a plaza para alguén. Seguro que en veña pois será o irmão de alguén, o pai de alguén, o fillo de alguén, ou o militante de algo. Pero estou convencido, que vai ser de alguén relacionado ou con vostedes, que teño as miñas dúbidas, ou con alguén do Partido Popular. Estou completamente convencido. O tempo me dará ou me quitará a razón. Non se preocupen, que antes depois sabremos quen ven. O que estou seguro é que están preparando outra mañada das súas. Co cal, de verdad que esperemos que seña unha persoa que, aparte de que lle preparan a praza, teña un pouco de personalidade. Porque xa de entrada, entra totalmente cuestionado. Porque facer isto para convocar unha praza, bueno, xa veremos. Se me equivoco, equivoqueime. Vale? Se é unha persoa que non ten nada que ver con ninguén do PP, con ninguén familiar, etc., verémolo, Xo veremos. E o que digo, que espero que seja unha persoa con personalidade que, independentemente da forma que teña para entrar neste Concello, saiba facer o seu traballo e se comporte como secretario da corporación, e non como, neste caso, o noveno concelleiro do Partido Popular. De verdade que o espero, porque este Concello necesita. E necesita que se poña orden no tema xurídico. Necesito e moitísimo. Espero que esta persoa, a pesar de todo isto, cumpra esa función. Esperémolo. Agora, os inicios, como lle están preparando a plaza, non me parecen os máis correctos. O seu traballo, eu creo que fai moito tempo desde que chegou a este Concello, que viña con todas as ganas de ser alcalde. Además, eu creo que eu dicía máis ou menos con certa pretensión, e que evidentemente lle saliu moi mal, lle saliu un tiro pola culata. Usted, desde que chegou aquí, non se dedicou máis que a difamar, tergiversar e buscar algún tipo de conflito con todo o mundo. Pois se o alcalde fai unha RPT á súa medida, se resulta que lle paga a quen quere, se resulta que os seus amigos son os que máis cobran, se resulta que os funcionarios, hai que señan altos funcionarios e señan designados polo Estado, que non polo Concello, evidentemente, que son funcionarios de como se dice, da habilitación nacional, que o Concello non pode elegir, que como máximo pode poñer, me parece que a 1,1 puntos, non sei se en 25 ou en 30,
O sea, que mira o que pode facer o Concello para pedir personal que se adapte o máis posible aos intereses e ao traballo dese Concello, pero ustedes queren enlodar, targiversar, difamar, e que non saben fazer outra cousa. Cando non fan eso, fan conflitos, buscan conflitos nas empresas, os cerrar as máis grandes empresas de Galicia, etcétera, etcétera. E despois veñen a dicirnos que cando dan un voto de apoio ao presidente do goberno, que é o único que teñen, e dicen que son imprescindibles, e por non lle fai nin puto caso. E perdón pola expresión. E nos veñen a contar a nosotros todo este tipo de batallas. Realmente, a mí, se non fora porque estamos nun sitio moi serio, que é o pleno de representación de 5.000 e pico de veciños, realmente me botaría a reír. Así me preocupa. Me preocupa que teñamos xente na corporación deste tipo. Pero temos a suerte de que os veciños do Outeiro non lle fan moito caso aos seus panfletos, ás súas declaracións, etcétera, etcétera. E nosotros xa ve que nos preocupa tan pouco que usted diga que somos dos primeiros que colgamos na página web directamente o que decimos cada un de nós, que además agora o transmitimos en directo, porque hai algo que sí queremos, ser transparentes. E para ser transparentes, teñenos que ver todos os veciños, como nos están vendo agora, o que decimos cada un. Porque despois o que facemos xa o saben. Iso non fai falta que lle digamos. Saben perfectamente o que facemos, sobre todo o que fago eu, porque creo que me conocen absolutamente todos, e saben perfectamente o que fan ustedes, que é cero patatero. Targiversar, enlodar e buscar conflitos. Iso é o que fan ustedes desde o bloque. Cando non é, pois, intentar romper o país. Pero iso aquí teño pouca capacidade para facelo, gracias a Dios. Gracias a Dios e aos gallegos, non? Entonces, nosotros, bueno, pois que quero que lle diga? Que ao mellor prefiare que aquí chegue un secretario, unha secretaria, que non teña na RPT posto nada, e que se dedique e nos diga, non, mire, eu fago únicamente o que son as funcións de secretario interventor, que se non están postas, de secretario, non de secretario interventor siquiera, de secretario general, que se non están postas, pois son moi limitadísimas, pero moi limitadísimas. Entón, en función de que ten un complemento específico importante, pois ten que ter unhas funcións, unha retaíla de funcións importantes. E por eso nos poñemos na modificación da RPT. E o resto da RPT, que a cual ustedes non estaban de acordo, aunque mentiron e targiversaron sempre, porque a RPT se fixo igual para todos, e a todos os puestos da mesma condición, da mesma función, da mesma categoría, pois se lles paga igual. Aunque ustedes o están dicindo, eu dicen que, non é, que se fai de outra maneira. Pero non hai máis que ver as nóminas de cada un dos traballadores, e ver en que situación está cada un. E ao mellor usted, que foi sindicalista toda a vida, non sei se sigue sendo ou non, ou durante moitos anos, polo menos, pois ao mellor usted parecíalle mellor que os outros seguíramos tendo pois unha bolsa importante de productividade, porque así pois nosotros a manexábamos como queríamos. Realmente que a manexaba como quería o alcalde, como fan en outras administracións. Pero aquí decidimos que toda esa bolsa, prácticamente toda esa bolsa de dinheiro que se podía dedicar a complementos, se dedicara e se poñera no RPT, para que se teña claro e cada un teña as súas funcións. E non dependa cada un da voluntad que pode ter no seu momento a persona que está dirigindo e gobernando este Concello. Co cual, home, eu entendo que un sindicalista debería defender eso. Non sei se usted quere dicir que aquí o personal cobra moito ou cobra pouco, pero, bueno, se quere dicir eso tamén lle vou dicir unha cousa. Non sei por onde tiña eu, por onde un sitio teño eu. Os gastos en personal de concellos onde gobernan ustedes, además en concellos importantes, que canto máis grande é o concello, máis barato debe salir calquera tipo de servicio, entre o cual o funcionariado. Pois, en Pontevedra que gobernan ustedes, ven unha crónica na Voz de Galicia hoxe, a Voz de Galicia non escribe para nós, non sei por que fixo, pero coincidiu nun día bom. E dice,
En Santiago 356 euros lle costa a cada veciño. En Ourense 302, en Ferrol 297, etc. Coruña non sei canto. Bueno, dice de todos. Pontevedra, que gobernan ustedes directamente, tamén gobernan nosotros, tamén gobernan en Lugo. 265, Lugo 263. Os Outeiro 252. No presuposto do ano pasado, en 2021. Sendo un concello pequeno e tendo un coste por ciudadano máis pequeno que nas ciudades, de gastos de personal. E ustedes criticando o gasto de personal. Claro, ustedes, eu tamén creo que ustedes queren que nos puestos de traballo da administración só entren os do bloque. E os que son os que teñen alguna relación con o PP, por iso usted agora xa lanza a ver, por si acaso. Porque además é moi fácil que haxa alguén do PP, porque a inmensa maioría en Galicia, neste concello, son do PP, entón é moi fácil, ahora usted se puidera, eu xa sei que usted se puidera, creaba unha legislación para decir os do PP que non entren en ningún posto da administración, que entren solamente no bloque, e ao mellor algún máis. Xa nos encargamos cos sindicatos e non sei que máis, porque ustedes cando chegan ás administracións tamén hai cargos a dedo, pero a barrer, que despois se consolidan. Aquí eso non facemos, Pero bueno, que llevamos a facer? Si eu xa reconozco que ustedes non van a cambiar, que o bloque leva 40 anos así, e leva unha situación política pois que a cual eu estou conforme. A mí pareceme ben que sigan así e que sigan tendo resultados políticos e electorales que ten. Neste concello somos claros, precisos e creemos que cando un funcionario do máis alto nivel ten unha responsabilidade e ejerce responsabilidades máis alá, agora estou falando da plaza de secretaría, máis alá das súas obligacións, ten que ter un complemento específico adecuado. Eso vale para todos os funcionarios deste concello. E a pesar de eso, de cumplir todos estritamente, de ser capaces de prestar os servicios adecuados, porque ao final que a empresa ten os servicios son os traballadores. A pesar de ser o concello que máis medra na provincia, quizá de Galicia, sobre todo dos rurales, ustedes non están de acordo. Eu creo que ustedes intentan facer propaganda negativa deste concello para que a xente non veña a este concello, porque claro, debe ser moi doloroso para ustedes, o concello que tanto critican, o equipo de goberno que tanto critican, señor, que máis crece. E como a xente é moi inteligente, só vai onde lle interesa, como é lógico, como faríamos todos. Entonces, a pesar de todo eso, e a pesar de ustedes, espero que siga crecendo este concello. E nosotros vamos a fazer a nosa política, que é que sempre fixamos desde hai 40 anos e non a vamos a cambiar. Non a vamos a cambiar, simplemente vamos a ir modificando e adaptando as circunstancias e os tempos. Porque facemos sempre a mesma política, somos moi previsibles. Pero sí que temos o concello un dos máis modernos, creo eu, e con mellores servicios de toda a provincia de Lugo. E desde logo comparable con todos os sitios onde gobernan ustedes. Comparable en servicios, comparable en impuestos e en tasas, porque tamén tergiversan moitísimo sobre eso, porque onde gobernan ustedes, aquí ao lado, cobran o 30 ou máis do 40% máis de tasas, de impuestos e de todo tipo. Claro, eu creo que ustedes deben creer que nós somos dioses e que podemos facer milagros sin poñer impuestos. Sin embargo, onde gobernan ustedes, teñen que poñer moitos impuestos, aunque fagan poucos milagros. Eso temos aí a mano. E cando queira podemos falar deso. E eu podo dar datos, non teño ningún problema en dalos. Non hai máis que ver como se paga o IBI, que porcentaje, como se pagan as tasas de auga e de basura, ver como se pagan as tasas de vehículos, etcétera, etcétera. Bueno, eu creo que todas esas cousas que estou enumerando eu son as que fan atraer a xente deste municipio. Servicios, tasas, impuestos, etcétera. E eu supoño que a xente vai aos sitios onde se dan peores servicios e se cobran os impuestos máis altos, que é o que dicen ustedes que facemos nós. E a xente ven aquí. Pero eu, desde logo, considero inteligentes os que viviron aquí sempre e os que veñen tamén. Por tanto, nosotros vamos a seguir con eso. Ustedes poden pensar o que queiran. Ustedes, como ademais, eu non espero de usted concretamente, sobre todo de usted, non espero nada máis que a tergiversar, enlodar
e generar conflitos, pois non me vai a sorprender. Non sei se quere dicir algo na segunda intervención ou non. Vale. Mellor que así polo menos vamos un poquinho máis rápido. Vamos pasar a votar a modificación puntual da relación de postos de traballo, que quero que quede claro, neste caso só se refere ao posto de secretaría que está vacante neste momento e que esperemos que se cubra ao largo deste ano. Votos a favor desa modificación? 9. Votos en contra? 2. 3. Abstención? 1. Vale, como foi moi rápido, vale. Quinto punto. Aprobación inicial da ordenanza reguladora do uso das instalacións deportivas. Bueno, pois aquí temos unha ordenanza reguladora, non sei se queren, creo que teñen todos, non sei se queren ter alguna... Vale, pois cerro. Eu teño un poquinho de frío, pero bueno, ter moita grasa dá alguna ventaxa, non? A ordenanza é algo que nos comprometemos, xa non sei, fijo se foi no pleno anterior ou no outro. Non sei realmente cal foi. Outubro, sí. En outubro. Bueno, pois aquí temos a ordenanza e bueno, e se refere, entendo, ou creo, non sei se nos escapou alguna, pero a todas as infraestructuras deportivas. Que creemos que bueno, que non está mal, o sea, non lo pidieron ustedes, pero estamos de acordo e nos parece ben que haxa unha ordenanza para que esteña todo o mundo claro. Todo o mundo sabía, sabe como funcionan as infraestructuras deportivas, e funcionaron, e funcionan, e funcionarán. Mentre nós gobernemos este Concello en igualdade de condicións para todos os veciños e tamén para os de fora, e pouco máis. Non sei se queren decir algo con respecto á ordenanza. PSOE. Eu na comisión comentei que me parecía que lle faltaban dúas cousas que considero que son importantes que aparezan nunha ordenanza, que era o tema da unha relación das instalacións deportivas ou elementais, como comentan no artigo 28, que existen. Iso que debería aparecer unha relación ao final ou nun anexo, non sei de que maneira, para concretar cales son esas instalacións en as que hai que aplicar esta ordenanza. E despois, no que se refire aos menores de idade ou menos de 14 anos, máis ou menos, non sei, habería que establecer unha idade, penso que deberían aparecer tamén na ordenanza, que deberían ir acompañados por maior de idade, titor, ou que deberían levar unha autorización das persoas que exerzan a patria potestade sobre eses nenos para poder participar sen acompañamento en actividades ou servicios concretos. Sempre, bueno, para cubrirse as espaldas, por se hai algún problema cos rapaces pequenos, polo que sexa. Eu hoxe vou votar a favor da ordenanza porque ten que haber unha ordenanza, pero penso que estes dous puntos terían que estar tamén incluídos. Eu creo que as instalacións están todas recogidas aquí, non? Están por categorías. Claro. Por exemplo, dice campos de fútbol, pero Claro. campos de fútbol hai catro. Vale. Bueno, podemos ter unha relación para o próximo día para que a teñamos aí, para que a conozcan todos. Eu, bueno, pues a mellor damos por suposto que todo o mundo conocía perfectamente o que nos conocemos, pero bueno, a veces pues, pode ser que eso tampouco non lle vexe o maior problema a incorporar aí unha relación de infraestructuras deportivas que ademais de vez en cando a mellor hai que modificala porque se poden crear máis infraestructuras deportivas. Non sei, Venega, creo que quere fazer unha intervención. Sí, eu, de feito, estou facendo unha intervención en cada punto solo, estou intentando ser, creo que, moi breve. Aquí, como son cousas algunhas técnicas, igual me estendo un pelín máis, pero ainda así non vou ocupar moito tempo, non? Vamos a ver, nós compartimos o que dicía o compañero do PSOE que é necesario, ou moi necesaria, unha ordenanza que regule o uso, neste caso, das instalacións deportivas para que todos os cidadáns do Outeiro, ou incluso, se for o caso de fora do Outeiro, saiban antemán os dereitos que teñen a usalas, cando teñen dereito, canto lle vai costar, e os deberes, por suposto, que tamén teñen cando usan esas instalacións. Como xa nos pasou en outras ocasións, que dada
a necesidade que había de que houbera esas ordenanzas, nos deixamos levar por esa necesidade e votamos a favor, e logo vimos que precisamente non foron utilizadas para os fins que se pretendía, esta vez detuvernos un poquinho máis a facer un análise un pouco máis ao detalle da propia ordenanza, non? Nesa primeira análise, nese primeiro vistazo, vimos que había cousas que realmente había que cambiar, co cal empezamos a facer ou intentar facer unha lista de emendas para intentar cambiar aquelas cousas que non nos parecían correctas ou que se podían mellorar. O que pasa que foi avanzar pouco e démonos conta que era imposible enmendar porque a ordenanza está, e creo que é algo objetivo, realmente mal feita. Non se pode enmendar por ningún lado. Aí simplemente é unha emenda á totalidade, o único que cabe. É unha ordenanza, perdón, unha expresión que se pode cualificar como ordenanza cutre, pésimamente feita e impropia dun concello da categoría que ten Outeiro de Rei. E para nada cumpre as funcións que se pretende ou que se pretendería con esta ordenanza, que é regular os dereitos e deberes das persoas e que se acabe con esa discrecionalidade que hai neste momento no uso das instalacións deportivas. E moito máis tamén que regule as irregularidades que pudera haber neste momento. Hai dúas cousas polas que consideramos que esta ordenanza non vale. Unha cuestión xa de forma, non? Non se pode traer a este pleno, a un pleno dun concello como é Outeiro de Rei, unha ordenanza chea de faltas de ortografía. É unha cousa que incluso por propia imaxe non é un concello de categoría de Outeiro, non pode ter unha ordenanza, presentala ao pleno, chea, insisto, de falta de ortografía e de erros de redacción. Iso non pode ser. Cousas como, por exemplo, no título 1, non? Que se incluye a exposición de motivos. Home, a exposición de motivos non vai no articulado, é onde se define o motivo ou as razóns pola que se fai esa ordenanza. Non pode ser metido xa directamente no artículo 1. Por exemplo, tamén, nese título 1 incluíse ou faise referencia ao artigo 25, cando realmente o que regula as estacións deportivas é o 25.2.1. O artigo 25 son as que fala das competencias municipais dun modo xenérico, non só das deportivas. Cítase a lei do deporte, vale, cítase, pero que aquí, caramba, nin hai unha sola frase propia, reprodúcese folio e medio da lei do deporte textualmente, que parece que se quere encher sitio. Non sei se pretendían que metendo un montón de follas non a léramos, porque parece que é o que se pretende. Relatar, folio e medio, plan, aí, pum, a lei do deporte, e unha frase propia. No que respecta ao contido, a ver, o contido da norma é pobre, errático, incoherente, duplícanse artigos e incluso entran en propia contradición uns cos outros. Por exemplo, eu digo algúns a título de exemplo, o artigo 1 e 2 empezan con a mesma frase, regula o obxecto. Non ten sentido regular tamén o que se regula no 2, non ten moito sentido. O artigo 6 tamén empeza regulando os fins das instalacións deportivas, que é algo que tamén fai o artigo 1, o sea, no 6 e no 1. Tanto o artigo 6 como o 7 regulan os usos posibles das instalacións, duplicado. O dereito a formular suxestións e suxerencias está regulado en 2 puntos diferentes do artigo 9. E a mención a calquera outros dereitos que a legislación recoñece tamén está por duplicado. E a lista segue. Isto causa confusión, indefensión. A que artigo debe referirse un cidadán se quere facer unha reclamación, por exemplo, se está en varios e incluso ás veces contradictorios, por exemplo. O artigo 2 é contradictorio consigo mesmo. O apartado primeiro di que se aplica a instalación de titularidade do Concello, mentras que o segundo di que son as definidas no artigo 3, que poden non ser de titularidade municipal. Os artigos 3 e 4 deberán ser refundidos nun solo, porque son artigos onde se fan definicións. Bueno, primeiro, as definicións podían ir á parte, nun anexo, pero bueno, ainda así, metémoslo en 2 artigos. Non parece ter moito sentido crear un dereito a facer reclamacións en folla de reclamacións se non se vai regular despois como se fan esas reclamacións. E hai modelos de reclamacións, como van en calquer ordenanza deste tipo, e poden coller de calquer concello por aí, de calquer cor política, e verán que no final, nos anexos, van as follas de reclamacións que se necesitan se fai referencia a eles durante o articulado. No artigo 11H prohíbese un uso distinto da natureza dos bens, mas permiten os artigos iniciais a cesión de espazos para outras finalidades, por exemplo, culturais ou sociais. É totalmente contradictorio. Nun lado dice que non se pode utilizar para outra cousa, e noutro permítense para actividades culturales ou sociais. O artigo 14 prohíbe os usos con ánimo de lucro, pero o artigo 21 si os permite, sin que o primeiro se refira como excepción ao segundo. Se me diredes, un permite, outro non, a ver que pasa. O artigo 20 di que o uso con ánimo de lucro se rexe polo procedimento de clubes para períodos longos. Pero iso non ten sentido porque o uso en longo e por clubes regúlase en outros 2 artigos diferentes, no 14 e no 17.
Ademais deso, o procedimento de clubes, o artigo 17, non pode aplicarse a empresas que pretendan ánimo de lucro. Isto non se acomoda de ninguna forma. No artigo 31 non ten moito sentido que unha conduta penalmente relevante, como pode ser agreder a alguén, se despache cunha infracción. Home, se é un tema penal, é un tema penal, non vamos poñer que é unha infracción, creo eu. A cuantía de sancións é un despropósito. Non presentar o carné ou entrar en patís pode ter unha sanción de ata 750 euros, tal como está redactada a norma. Manda truco. Mentir aos campos de fútbol en menos dunha carilla e dedica 3 páxinas ao circuito. Se querían facer unha ordenanza para o circuito, fágana, pero non a metan no medio dunha cousa máis genérica. Isto non ten ningún tipo de sentido técnico. En fin, é unha norma totalmente confusa que crea, que está feita sin moito cuidado, sin moita atención, e que crea, desde logo, unha total indefensión no administrado a hora de saber que dereitos ten, como funciona o que é a xestión dos espacios deportivos, e tamén se ten que facer calquera reclamación porque non está conforme nas decisións que se poden tomar. É unha norma que, aparte, está feita para que a administración local teña unha discrecionalidade completa, total, e ten moitísimos ocos. Para nós, de verdad, é unha ordenanza que non hai por onde pillara. E o mellor que poden facer é retirala, analizala, corrixir todos os artigos duplicados que ten, todos que son contradictorios, e logo volverla a traer. Hai montós, pero montós de ordenanzas con concellos de todas as cores políticas. Non digo que sean do Bloque, nin do PSOE, nin do PP. Concellos do PP, con ordenanzas que son de libro, que son perfectas, que ao mellor hai que cambiar detalles, pero que están ben elaboradas, con unha boa exposición de motivos, con un articulado coherente, con follas de reclamacións, que regula o proceso de reclamación, o proceso de pago, os prezos, absolutamente todo. Hai nesa montós. Eu non sei, non costa tanto traballo. É dicir, bueno, vamos ver cales son as mellores e vamos coller o mellor de cada unha e adaptala ao noso concello. Non é tan difícil, Para iso non fan falta dedicacións exclusivas, amoreas, nin fai falta cousas do outro mundo. Ese é o traballo normal que hai que facer unha administración como o Tiro del Rei. E aquí non a fixeron. Por favor, retírana e fágana como é debido. Por favor, porque isto é peor remedio que a enfermedade, caramba, é peor. Por amor de Dios, fáganlo con xeito dunha vez. Bueno, eu xa me imaginaba que usted non iba a poner ninguna ordenanza nin sin ordenanza. Eso xa me imaginaba. Entonces, se lle encargáramos a usted, igual lle valía. Pero non lle vamos a encargar. Que nadie nos pediu que lle encargáramos a usted. Nosotros elaboramos unha ordenanza. Entendo que o señor secretario que estuvo vendo que cumple jurídicamente, creemos que técnicamente tamén cumple. E, evidentemente, as ordenanzas, todas as ordenanzas non son eternas. Evidentemente, se vemos que ao largo do tempo, e con respecto ao que decía o portavoz do PSOE, o de meter unha relación, pois me parece ben, porque eso non nos costa nada, e se modificará no momento que haxa que modificala, que pode haber alguna infraestructura máis. Esperemos que o tempo haxa moitas máis, non? Porque creemos que eso é importante e é bon para os nosos veciños, sobre todo para os nosos rapaces e tamén para os que non son tan rapaces. Mal feita e cutre, bueno, evidentemente esa é a súa opinión. A súa opinión nosotros non a vamos a ter moito en conta, porque, xa yo decía antes, rara vez usted propón algo constructivo. E, evidentemente, hai instalacións deportivas que son de titularidade municipal e outras que non o son. E dice que un tema penal que o liquidamos con unha sanción administrativa, evidentemente, nosotros que sepa non podemos impoñer ninguna sanción penal, verdad, señor secretario? Entón, eso me parece que é de libro. E discrecional. Evidentemente, o equipo de goberno vai poder tomar decisións. A mellor usted xa sei que lle gustaría que as decisións se tomaran polo que usted dixera, aunque teña unha minoría insignificante neste Concello. Pero, evidentemente, o equipo de goberno ten a obrigación, non o dereito, sino a obrigación de tomar decisións en calquera actividade. E neste tamén nos vai tomar e tamén nos toma. E tamén nos tomou hasta aquí. Entón, nosotros non coincidimos con usted para nada, aceptamos esa proposta do PSOE onde
Bueno, e con respecto aos menores, evidentemente, os menores a veces, cando van cos colegios, non van cos pais, pero despois, evidentemente, sempre van acompañados dos pais. E cando teñen unha certa edade, pois non sei, de 15, 16 anos, 14, pois, bueno, tampouco non sei hasta que punto é imprescindible que vayan cos pais. E, sobre todo, se viven cerca do... De momento, hasta ahora, eso nunca generou ningún tipo de conflito, ningún tipo de problema, e por eso non metemos e non creemos que non é necesario, e eu, en principio, pouco máis. Evidentemente, para nada acepto esas descalificacións do bloque, nin na elaboración, nin no contido, e, por lo tanto, nosotros, en principio, con esa modificación de meter a relación de infraestructuras que temos, pois pretendemos aprobar isto. Non sei se queren decir algo máis. Pois entón vamos pasar a votar. Votos a favor da ordenanza municipal reguladora do uso de instalacións deportivas. Votos a favor, 10. Votos en contra, 2. Queda aprobado. Con 10 a favor, 2 en contra. Moción do Grupo Municipal de Bénega. Cal é a que estaba aquí primeiro? Cal era a que estaba por orden primeiro? Sí. É a de protocolo ético e político para que nunca máis o Concello teña débedas acumuladas cos seus proveedores. Veña, o BNG ten a palabra para defender esa moción. Moi breve, isto vai sí que me levar pouco tempo. Isto ven a raíz da situación que vivimos nos últimos meses. Eu dixo no último pleno, repito agora, que creo que foi dramática para unha xente e para min moita outra xente, vergoñenta, que é que o Concello non pagara o que debía non a xente, a empresas grandes, non? Os seus proveedores, a pequenos empresarios, autónomos, etc. O Concello convirtiuse nun Concello totalmente moroso, onde xa non se nos fiaba. E falo en primeira persoa porque inclúenos, sobre todo cando é fora do Concello e alguén se nega a venderlle o meu Concello porque non paga. Ou perigaban xa seriamente certos servizos, precisamente porque as empresas xa se empezaban a negar a suministrar mercancía ou, mesmamente, servicios ao Concello de Outeiro porque non pagaba. Isto solventouse no último pleno pedindo un crédito de 1.200.000 euros para pagar esas facturas que se debían. Boa prova delo é que, unha vez cobrado ese crédito, o pasado 27 de xaneiro, aprobouse un decreto para pagar 2.620 facturas que había pendentes do último ano. 17 folios ocupaba o listado de facturas que se pagaron por un valor de casi 1.100.000 euros que se debían e que se pagou con ese crédito pedido a 15 anos vista. Nós consideramos que iso non pode ser. Non pode ser porque provoca uns efectos boomerang que son moi perigosos. Non estamos falando, insisto, de grandes empresas que poden amañar perfectamente unha temporada sin que o Concello de Outeiro lles pague. Falamos de autónomos que, a final de mes, teñen que pagar as súas cotas a súa social religiosamente, ou a Facenda, ou teñen que pagar os seus gastos do material que consumen, que non lles permiten non pagalos cando chegan as letras. De autónomos que, incluso, debido á situación que vivimos, moitos deles pasaron auténticas penurias para dar sobrevivido. E, ainda así, o Concello de Outeiro non pagaba. Non pagaba e non pagaba. E así acumulando facturas de casi un ano de antigüedade. E o problema encima, iso débese, evidentemente, non hai dúbida ninguna, a unha pésima xestión económica que se fixo do Concello, pero é que encima, por riba deso, víamos como logo despois, durante ese período que estaba debendo este diñeiro, nos dedicábamos, ou se dedicaban desde o equipo de goberno, mellor dito, a repartirse dedicacións exclusivas, dar gratificacións a diestros e nietos según o alcalde lle apetecía, incluso olvidándose ás veces da propia normativa que especifica perfectamente quen pode cobrar ou quen pode exercer un traballo para logo cobrar a especificación, deso olvidámonos ou poñer unha xustificación, ou aumentando, porque se propuxo aquí, e así se aprobou, a asignación aos grupos políticos, creo que podía esperar perfectamente eso, a que non se debera dinheiro a toda esta xente, ou seguindo xerando reunións completamente intrascendentes de 5 minutos, onde cada un que asiste cobra 120 euros. Eu, sinceramente, pareceme que eso non é legal, sí, por suposto,
pero non é nin ético nin moral, mentras que temos veciños do propio Concello e dos Concellos do lado que, insisto, estaban afogados polas deudas que o Concello tiña con eles. Ao Benegar, dende logo, isto non nos parece normal. Sabemos que o que propoñemos económicamente posiblemente non seña relevante, é dicir, a cuantía económica do que se pode aforrar non gastando ese diñeiro nas dietas dos concelleiros, de todos os 13, ou non pagando as asignacións aos grupos políticos durante uns meses mentre caen as débedas, a nivel económico non chega para pagar todas estas débedas. Somos conscientes, pero é un símbolo, é un guiño, é dicir, mira, fixémolo mal, non podemos pagar, pero polo menos, mentras tanto, non vamos pagar por riba do que é o salario que hai que pagarlle a todo o mundo para que poida vivir. É lanzar unha mensaxe casi de solidariedade con esta xente a que se dirían cartos. E nós, desde logo, creo que sería algo xusto e posiblemente tamén pudera facer con mellor os que teñen que tomar as decisións un poquinho máis coherentes para que isto non se volva a repetir. Sabemos que neste momento, gracias a ese crédito que, como dixe no último pleno, pagarán os nosos fillos posiblemente, se liquidaran as deudas pendentes. Sabémoslo, neste momento estarían liquidadas, posiblemente, non sei se quedará alguna, pero bueno, máis ou menos. Pero claro, o crédito xa se gastou, e as obrigacións xeráronse. Vai chegar o diñeiro que se recaudou dos impostos para pagar as facturas hasta o mes de outubro que se volva a cobrar? Teño as miñas dúbidas, o tempo dirá, pero teño as miñas dúbidas, teño as miñas dúbidas que alá por xullo, agosto non volvamos a estar co mesmo problema de que se acabou o diñeiro de tesorería para pagar as facturas que veñan a continuación. Xa veremos. Eu o que me gustaría é que se acontece, se levar a cabo isto que propoñemos dentro do Benegar. Mire, nosotros non estamos de acordo con esta moción para nada, absolutamente para nada. Nosotros creemos que ya hai que pagar a todo o mundo. Por suposto aos proveedores, por suposto aos concelleiros, por suposto aos traballadores. E cada un cobrará na función do que ten establecido. E en función do que ten pagado. E evidentemente trataremos de conter o gasto ou equilibrar o gasto o máis posible para que e o que pasa é que eso leva consigo menos inversión. Realmente todo o dinheiro que se foi invertindo ao largo dos últimos anos, bueno, hai algo que é moi significativo e que tamén é importante decirlo. Creo que non fai máis alá de 2 ou 3 anos que decíanos que non éramos capaces de gastar, de invertir o 10 ou superávit. Eso decíanos hai 2 ou 3 anos. Agora dícenos que estamos demasiado endeudados. Bueno, pois eu creo que temos un endeudamento razonable para a situación que temos neste momento e para as axudas que temos da Administración Central e que non sabemos nada delas, de todas esas gigantesca aportación da Unión Europea con financiación de todos os países e que pagaremos do noso peito, pero que se está repartindo non sabemos como. E ustedes que eran parte do goberno de España tampouco dicen nada. Entón, se esa situación se houbera materializado, se non houbéramos tido a crisis que temos, pois seguramente non estaríamos nesta situación. Pero, bueno, estamos nesa situación, resolveuse, están pagadas as facturas que se retrasaron e evidentemente, esa situación que usted dice, de que creamos situacións moi complicadas para autónomos, pois non o sei, eu realmente fui falando con todos os que tiñamos deudas. Evidentemente todo o mundo quere cobrar ao día seguinte, se é posible. Xa sabemos que na administración sempre hai algún retraso, incluso pola propia burocracia da administración. Foi un retraso un pouco exagerado e por eso tomamos a decisión de un préstamo de largo plazo. Usted dice que non nos fiaban, non houve ningún caso onde realmente non se nos vendera, onde se nos estaba vendendo, non houve ningún caso. Peligraron os servicios, non peligrou en ningún momento, porque en todos os casos houve todas as posibilidades de seguir tendo os materiales e as obras necesarias. E usted dice que o fixamos mal. Eu non reconozco eso para nada. A mí me gustaría sempre pagar, e levamos aquí gobernando este Concello 40 anos, e somos dos concellos ao mellor que mellor pagamos ao largo da historia. Ao largo da historia de 40 anos. E iso tamén o poden decir os proveedores.
E mensaxe de solidaridade? Non, non temos que mandar un mensaxe de solidaridade, que temos que mandar un mensaxe de tranquilidade que nosotros vamos a pagar e que o tema se vai manter dentro dos parámetros normales de pagos adecuados dentro da situación normal de unha administración. E con unha situación de crise económica bastante profunda neste momento, que realmente a administración central, que é a que ten a obrigación de facer ese repartos de fondos que debería de facer con todas as administracións, pois que non está facendo. E que nosotros, para afrontar moitas obras ao largo do tempo, tivemos que facer aportacións do Concello, e o non facelas supondría perder outro tipo de inversións, que ao mellor de cara ao futuro, pois non nos hai que replantear. Pois eu que sei, obras como as que fixamos con algún diñeiro europeo, que onde tivemos que aportar cantidades de máis de 200.000 euros, que todavía non cobramos a aportación que fixo o Concello, que en algún caso, pois, ao mellor teñen deudas con nós de máis de 600.000 euros. Bueno, todo eso, o que pasa é que todo eso entra dentro da dinámica da administración. O que pasa é que ustedes, como deben vivir noutro planeta ou non conocen outras administracións, ou sencillamente o único que buscan é generar intranquilidade, preocupación e problemas tanto nos nosos proveedores, que tamén lle vou dicir ao mesmo tempo, poderíamos ter moitos máis proveedores dos que temos, é moi sencillo, e todos os días hai xente chamando á porta para ser proveedor. Entonces, bueno, non sei onde está o problema. Realmente eu non quero, e ademais durante todos estes anos que levamos gobernando este Concello, así o fixemos, non quero ter retrasos nos pagos, quero que os pagos señan o máis puntuales posibles dentro da lentitud, porque hai que reconocer que as administracións somos lentas pagando, porque a veces tamén somos lentas recibindo diñeiro de outras administracións. Nosotros, en moitas, e non vou a criticar a ninguna administración, pero podes aplicar a casi todas, gobernes que non goberne, cando pedimos unha axuda, temos que pagala, recibimos o diñeiro cando recibimos, e a veces en cantidades grandes. E se non facemos as aportacións que se nos marcan, pois sencillamente non podemos ter esas inversións. E entón, bueno, pois tendremos que poñernos na tesitura si facemos tantas inversións ou facemos un pouco menos. Vamos a intentar seguir tendo este Concello a cabeza dos concellos máis inversores e dos concellos con máis servicios. Vamos a intentar seguirlo facendo así e vamos a intentar, ao mesmo tempo, esa situación económica non lle cree ningún problema a naide, podamos pagar en plazos razonables, tanto ás pequenas como ás grandes empresas. E, por lo tanto, evidentemente, non estou de acordo con usted para nada de que a según que funcionarios ou a según que traballadores ou a quen cobra non sei canto, non se lle pague. Non, temos que pagar aos traballadores, aos funcionarios, aos concejales, o que se acorda no pleno é serio, é para cumplilo, e senón non acordamos, non hai máis. E iso me vale que seña para unha obra, que seña para a RPT dos funcionarios, que veña para as asignacións dos concejales, que seña para quen seña. O que se acorda é para cumplilo. Por lo tanto, nosotros non vamos a aceptar esta moción baixo ningún concepto, e además tampouco aceptamos estas acusacións que usted nos fai de que señamos morosos, de que non se fían de nós, que non nos fían, que peligran os servicios. Nada deso. Todo eso realmente é unha exageración por parte súa, porque usted o que quer é tergiversar, facer demagogia, crear unha situación. Xa sei que, claro, xa logo chegan unhas novas eleccións municipales, entón hai que empezar a mover a ver se hai alguna posibilidad máis. Pois, a ver se ten suerte. A ver se ten suerte, que usted hasta ahora por casi todos os sitios que pasou na política non durou moito tempo. Entonces, pues bueno, nosotros, insisto, o que acordamos aquí vamos a pagalo en todos os casos, e me dá igual que señan grandes empresas, pequenas empresas, autónomos, funcionarios, traballadores, contratados, que señan laborales, que señan concejales. Non pretendemos poñer en os pagos de uns antes que os dos outros a tarde os de unes, e despois cada un de nós, pois éticamente, eu podo dicir que neste momento pois non teño unha
unha asignación económica de nómina neste Concello. Pero, bueno, é unha decisión que tomei eu porque quixen tomar. E que eu sepa, pois entendo que lle presto servizos aos meus veciños como lles prestaba antes. E non teño por que considerarlo un tema de solidaridade, como dice usted, porque ustedes non queren máis que fazer propaganda. Non hai que fazer propaganda con nada. Hai que dedicarse aos veciños, traballar e axudarlles e fazer que este Concello progrese, que esteña a cabeza de todos os concellos da provincia, que seño que máis crece e que seño que mellores servicios ten. E punto. E o demais son temas técnicos que ustedes, claro, como lles gusta enfangar en calquera situación, se queren meter para ver se targiversan, para ver se lle poñen contra nós os posibles vendedores, aos veciños, non sei, hasta creo que querrá poñer aos propios funcionarios, porque quere que cobren menos, sin decirlo, non sei que é o que quere facer, por dice que o que facemos aquí se fai mal, hai que interveñan funcionarios, a usted non lle dá prendas sin nada. Pero, bueno, eu de usted non espero nada, o cual pode decir o que queira, sempre cando non insulte, e garda as formas, e despois nada máis. Vamos a pasar a moción, non sei se quer decir algo máis. Vale, pois vamos pasar a votar a moción a ver se ten suerte e será aprobada. Votos a favor? 2. Non son moitos. Votos en contra? 9. Abstencións? 1. Pois desta vez non saliu. Mala suerte. Vale. Vamos a tratar a segunda moción, e xa lle levo dito moitas veces que para un concello como o noso chega nos ben unha moción. E como somos, tampouco nos importa o debate, tampouco nos importa dedicarlle un pouco de tempo, que para eso se cobran os plenos, pois vamos a tratarlle, a ver se neste ten máis suerte que na anterior. Pode defendela. Como dixo usted antes, desde a nosa posición moi minoritaria, aquí lle daron os o vecinos. 20, dixo antes textualmente, Aquí lle daron os vecinos. co 20% dos votos e 700 votantes, 701, para ser exactos. Bueno, xa moi minoritaria, como digo vostede, pero son 700 persoas que confiaron en nós e non confiaron en nós para veñáramos aquí facerlle a pelota a vostede. Confiaron en nós para que dixéramos o que nos parece que é o correcto, erróneamente ou equivocadamente, pero o que a nós nos parece que é o correcto. Bien, a seguinte moción, moi ben. En outubro do ano 2020, creo que foi en outubro, se me equivoco nun pleno, discúlpenme, aprobamos unha moción de unha ordenanza, unha ordenanza reguladora da taxa por a realización de actuacións de biomasa, creo recordar, non? Naquel momento xa ten moito que ver ca outra proposta da alcaldía sobre a ordenanza das instalacións deportivas. Tamén era algo moi necesario, de feito nós xa tiñamos presentáramos unha concreta xa redactada, que votaron en contra no seu momento, non os gustou daquela, e logo trouxeron esta, que era tal a necesidade que, inda que lle víamos problemas e deficiencias, decidimos votar a favor porque nos parecía, insisto, que era necesario. O problema foi dixen antes, non? É que logo vimos que no canto de utilizala para intentar regular o traballo dos maderistas, por exemplo, para intentar ordenar o noso territorio dentro do Concello, pois utilizouse única e exclusivamente cun afán recaudador para cobrarlle 100 euros a cada veciño que se lle mandaba unha carta avisando de que tiña que limpar as súas fincas. Co cal, obrigounos a replantearnos esa postura e a analizar máis profundamente esa ordenanza que nese momento, insisto, creo que agora, visto agora, creo que foi un error por nosa parte, votamos a favor. Ben, non se pode analizar esta ordenanza de forma aillada, hai que analizala xusto coa ordenanza fiscal reguladora da taxa por elaboración ou reproducción do documento, a instancia de parte a tramitación de determinados expedientes urbanísticos, a gestión da biomasa, que se aprobou, que se publicou, mellor dito, no Boletín Oficial da Provincia ou en xuño de 2013. Hai que analizar as dúas conxuntamente, porque unha sin a outra non ten sentido. E unha vez analizadas, xa, insisto, máis ao detalle, máis profundamente, de verdad, digo honradamente,
por moitas voltas que lle demos, só cabe solicitar a súa derrogación. A nosa idea inicial, igual que pasou ca outra, era intentar modificar aquelas cousas que podían levar a que pudera ser utilizada precisamente para, vou usar un término máis suave, para cobrarlles unha taxa aos veciños, pero non se pode. Unha vez analizado, insisto, non tuvemos por donde. E baseámonos nos seguintes motivos para pensar isto. As dúas normas analizadas destacan por ser profundamente deficientes a nivel técnico. Esas normas, en especial esta última, a que se aprobou en outubro, carece do mínimo contido necesario para ser considerada correcta ou mesmo lóxica no ordenamento xurídico. Digo por qué. A norma do ano 2021 non derroga expresa nin tácitamente a 2013, co que a única conclusión posible é que ambas as dúas seguen en vigor, con contidos solapados e coincidentes, o que incrementa a inseguridade xurídica. Por exemplo, a norma do 2013 regula as exencións, mentre que o 2021 non fai. Este valeiro é confusión e nace dunha técnica deficitaria. A taxa en si mesma carece de fundamento. Ningún dos textos analizados ten exposición de motivos ou preámbulo, nin tan siquera o artigo 1, como se fixo na anterior, como definición de finalidade e orixe, o que non é posible coñecer a intención do Concello cando aproba a devandita taxa. Xa no que respecta ao articulado, a norma non contén infraccións ou sancións tributarias, nin derivacións a normas xerais para o seu establecemento. Non existe unha regulación coherente da base impoñible. A taxa de 100 euros envíase aos veciños e veciñas do Concello sin que o Concello faga nada para comprobar se os feitos son verídicos ou non, facendo de xeito automático e generalizado. Así pois, 100 euros é o custo estimado dunha actividade adicional que fai o Concello que non fai. O que é que ir comprobar que as denuncias ou que a Xunta dicen que dixo son certas ou non. A norma non ten exencións, nin beneficios fiscais, nin nada que se lle parece. As cláusulas de reducir a carga tributaria a persoas, por exemplo, os que teñan en risco de exclusión social. Non contempla para nada ese tipo de casos. O texto non define actividade nin incumprimento, en ningún lado, para nada. A norma do 2013, por exemplo, indica que a taxa é cobrada por ordens de xestión derivadas do incumprimento do titular da obriga de xestión, pero non sabemos nin que é o incumprimento nin que é a xestión, sin definir eses conceptos. Iso causa indefensión na veciñanza, sendo que non é posible saber con certeza ou con criterios obxectivos, que esa é a clave, se se cumpren ou non. O Concello parece arrogarse a potestade de sancionar cando queira, cun criterio totalmente arbitrario. Non se define na norma que é dereito real de aproveitamento, co que a incerteza dos veciños pode ser importante. Neste caso, por exemplo, as persoas que alugan terreos non pagarían a taxa, por non ser un dereito real de aproveitamento senón de uso. Compre salientar que a carta enviada aos veciños contén mencións que a normativa non recolle. Por exemplo, o respectivo de como proceder cando un veciño ten máis dunha parcela ou cando unha finca é máis dun veciño ou veciña. Estas cuestións non poden resolverse cunha carta así a lixeira mandada polo Concello, pois son materia esencial para a cuantificación da taxa. Parece que a alcaldía configura a taxa como lle ven a vontade, sen control, xustificación ou fiscalización. En total e absoluta indefensión por parte dos veciños. E por todo isto, e bastantes cousas máis por desgraza, polo que solicitamos neste pleno que se aprobe a inmediata derrogación desta taxa e seña sustituída por outra ben feita que realmente serve para loitar contra os incendios forestais e ordene e estruture correctamente o noso territorio, para que non serva exclusivamente como ferramenta recadatoria naqueles sitios co alcalde de interese. E como antes nos dixo que, se me parecía que tal, que presentáramos nós, pois eu aquí comprométome, señor alcalde, gústelle ou non, que nos próximos días lle presentaremos redactada unha taxa correctamente elaborada, tanto desta como das instalacións deportivas. Do que non nos fan falta, xa yo dixen antes, dedicación exclusiva para facer as cousas ben. As cousas só hai que querer facelas ben, e ter interese de facelas ben para que todos os veciños e veciñas teñan os mesmos dereitos. E non que uns teñan uns e outros teñan outros á vontade do señor alcalde. E como nós, eso, si o sabemos facer ben, inda que usted diga o contrario, pois nos próximos días, semanas ou millor, presentaremos unha ordenanza como esta para regular a biomasa a usted e a quen queira. E outra ordenanza para as instalacións deportivas para que vexa como se fai unha ordenanza xusta, sobre todo xusta. Logo podemos discutir na técnica, nas cuestións técnicas, nas distancias, non sei que, non sei canto, vale, pero que seña xusta e igualitaria para todos os veciños e veciñas. Aquí como nos discuten moitas cousas jurídicas, gustaría que o secretario nos fixera alguna información e despois explicarei eu as razóns polas que se fan
e contestarei ás súas targiversacións que fai como sempre e ás súas voltas atrás do que un día aproba, non se enterou, agora resulta que xa sabe fazer unha ordenanza, hai uns meses ou un ano, pois usted aprobou, pero bueno, esas son as incoherencias e digamos, as irresponsabilidades que ustedes teñen, que según en que situación votan blanco ou votan negro. Non sei se o señor secretario nos pode facer alguna En primer lugar, la información desde o punto de vista jurídico. No se confunde entre la ordenanza de gestión de la biomasa del Concello y la ordenanza fiscal reguladora de la tasa por actuaciones de gestión de la biomasa. Pero al margen de eso, hizo aquí unas referencias jurídicas sobre la ordenanza. En primer lugar, habló de la cláusula derogatoria, que están las dos vigentes. Bueno, hay un principio jurídico de interpretación de las normas, que es que la ley posterior deroga la ley anterior, que hace totalmente innecesario ese tipo de cláusulas, salvo para establecer articulados tremendamente extensos que dificultan su interpretación. La aprobación de una ordenanza obviamente deroga la anterior, en virtud de ese principio de interpretación de las normas. En relación a que se omite un régimen sancionador o un régimen de gestión tributaria, también obviamente se trata, y no en relación a la ordenanza de gestión de la biomasa, sino a la ordenanza fiscal reguladora de la tasa, también es absolutamente innecesario porque es de aplicación el régimen general de la ley de legislación general tributaria, como no puede ser de otra forma. Y lo que es una mala técnica normativa es reproducir normas de rango superior en un reglamento, porque cualquier alteración posterior de las leyes o de los reglamentos de rango superior implican una antinomia que dificulta la interpretación y la aplicación por el operador jurídico, y mucho más por los vecinos. En relación a la indeterminación del hecho imponible a la que hacía referencia, que no se sabía lo que era la gestión de la biomasa, un incumplimiento de la gestión de la biomasa, esto está definido perfectísimamente en la legislación forestal de Galicia y en la ordenanza, eso sí, de gestión de la biomasa del Ayuntamiento de Otero del Rei. No es la ordenanza fiscal el sitio para decir cómo se tiene que gestionar la biomasa, sino la legislación forestal gallega. Y en el supuesto de que la ordenanza fiscal o la ordenanza municipal estableciesen unas obligaciones de gestión reproduciendo la legislación gallega, se iba a volver a producir una antinomia por la mala praxis normativa de reproducir textos normativos de rango superior en un reglamento, como consecuencia de una modificación posterior. Y en lo tocante a que se establece un hecho imponible por la simple presentación de una denuncia con independencia de la realización de una actuación de verificación, esto también es un error de interpretación, ya que el hecho imponible es el incumplimiento de la gestión de la biomasa. Y el incumplimiento exige para su verificación precisamente, para que se dé tal incumplimiento, una labor de verificación del incumplimiento. Aquí no se está girando una tasa por la simple presentación de una denuncia, sino si después, a raíz de la labor de verificación, resulta que efectivamente existe el incumplimiento, solo en ese momento se produce el hecho imponible. Y nada más. Vale, pues aclarado os temas jurídicos e entrando no debate político e na incoherencia do bloque, pois aquí mostra con moita claridade que o que un día lle valía, outro día non lle valía. Eso pode ter dúas lecturas. Unha, que modifiquen o seu criterio un pouco a conveniencia, porque neste momento houve moitas denuncias, unha cantidad de denuncias masivas en algunhas zonas, en todos ustedes buscan o de sempre, a ver si según como se dan as circunstancias, a ver si arañamos algún voto, a ver si poñemos en algún caso a xente en contra do equipo de goberno. É a súa forma de fazer a política de sempre, non da hora. Esa política non a cambiaron nunca. E cando dicen que o facemos con afán recaudador, pois tampouco se deberán dar conta nese momento, non se deberán dar conta o que estaban aprobando. Supoño que non lle prestaron atención ou pensaron que realmente a xente iba a estar encantada de calquera tipo de tasa, de calquera tipo de sanción que se establezca cando alguén non cumpre. Pois eu realmente non conozco a naide, empezando por min, que esteña encantado de que lle poñen unha sanción cando incumple. Se eu que sei, vou circulando pola carretera e incumplo unha norma e me poñen unha sanción, evidentemente non estou encantado. Claro que non estou encantado. Pero, lógicamente, o que estou incumplindo son eu e que non estou facendo incorrectamente son eu.
Entonces, cando establecemos unha tasa de 100 euros, porque ustedes falan dunha tasa como se fora unha sanción, porque tamén hai establecidas unhas sancións, cando establecemos unha tasa de 100 euros, é por unha razón moi sencilla, porque isto evolucionou durante moitos anos, e ustedes, bueno, eu creo que ustedes fan a política así un pouco por impulsos, en función de como ven que pode haber un conflito ou non o pode haber. Entonces, só lles importa eso, despois a situación real non lles preocupa absolutamente nada. Porque non lles preocupa absolutamente nada cando haxa un incendio e chega cerca dunhas casas e arden unhas casas. Por depois dirán que non se poñaron os medios suficientes, excepto se gobernan ustedes como cando gobernaron na Xunta, que foi o ano que máis incendios houve e que máis arrasou en Galicia. E claro, hai algo moi sencillo. Se nosotros fai como 7 anos ou 10, mandamos un plano a cada parroquia, absolutamente detallado, absolutamente grafiado, para que todo o mundo vexa onde pode plantar e onde non, en función dunha legislación autonómica, vale, pois o mandamos, a xente o conoce, e a partir de aí decimos, oiga, mire, ustedes conocen isto, ustedes teñen que cumplir estas normas, porque os dice a legislación autonómica, pero porque ademais estamos de acordo, porque eu estou de acordo que non haxa maleza, nin pino, nin eucaliptos cerca das casas, non pode habela, porque ese é un riesgo altísimo, e vémolo por aí en outros sitios, e eu teño dito en moitas parroquias ás que fun precisamente a explicar estas cousas, porque eu sempre vou a explicar as cousas e a dar a cara cando incluso é difícil a situación, e incluso cando mandamos unha cantidad de cartas masivas a unha parroquia, pois si vou ali a explicarlles o que se fai e por que se fai, e depois eles tomarán as decisións que queiran e farán o que queiran. E non é o primeiro sitio onde por esa situación de alto riesgo hai daños personales, hai daños materiales graves en edificacións, en casas, etc., etc. E para iso hai unha normativa. E é moi sencilla. Oiga, establecemos unha tasa para quen non está cumplindo, que podía ser unha sanción. Xa podía ser unha sanción directamente, pero non poñemos unha sanción. A sanción será despois se non cumplen a orden que se lle dá. E a orden que se lle dá non é a capricho do alcalde, é simplemente porque está incumplindo unha lei e porque ademais ten unha denuncia, que ni siquiera vamos do oficio a facelo, que tamén podríamos ir, pero non vamos, só vamos cando hai unha denuncia. A denuncia pode ser dun particular, de moitos particulares, dunha asociación de veciños ou de un organismo de outra Policía Autonómica, Medio Ambiente, Guardia Civil, Seprona, que enseña. Nos dá igual. Cando hai unha serie de denuncias, nosotros enviámoslas. As enviamos que a súa tasa, porque é o que se aprobou. Porque é o que é xusto, é lógico, é normal. Porque o conocen todos os veciños. E ustedes tamén non encontrou normal. Fai non sei canto tempo. Cando aprobamos esta tasa, cando se aprobou. Que, bueno, levábamos moito tempo con unha tasa un pouco máis pequena. E decidimos aumentala porque realmente seguía habendo moitas situacións deste tipo. E sigue habéndoas, pero moitísimas. E a min, ojalá, nunca chegamos a esa situación e isto de tocar madeira non sei se val para algo, pero eu sempre fago. Ojalá nunca nos vexamos na situación que se ven en outros concellos de chegar o lume ao lado das casas. Bueno, en algún caso xa chegou bastante cerca, pero nunca estuveron en riesgo. Pero poden estar en calquer momento, e as vidas das persoas, e dos animales. Entonces, oiga, hai que cumplir esas normas. Cando non se cumplen, pois envía unha comunicación. E cando o afectado que dice que eso non é verdad, se lle retira a tasa. E cando dice que non é verdad, se manda ali o personal do Concello a comprobar se a denuncia é contradictoria ao que dice o interesado. Se o interesado acepta que esa situación é así porque é así, pois evidentemente ten esa tasa. Se ese interesado dice, no, mira, eu aquí non teño un pinar, eu aquí non teño un eucaliptal, eu aquí non teño unha finca chea de maleza, eu aquí teño unha finca perfectamente limpia. Pois nosotros enviamos ao personal municipal para que faga unha certificación, como así as hai a centos neste concello, verificadas polo personal municipal, e evidentemente, se quen ten a razón é o que dice que non ten esa situación, pois non se lle impón a tasa. E non se lle impón a sanción nunca, excepto que non faga caso a orden que se lle dá despois de haber conocido a sanción. Pois nosotros estamos aplicando, imaginámonos, como cando vamos pola carretera e un guardia nos para e nos denuncia e nos dice, oiga, usted como vai superando a velocidade, como non leva o cinto de seguridade, como
non puxo a intermitente, etcétera, etcétera, usted ten unha sanción. Oiga, eu non conozco a legislación, non me poña a sanción hoxe, xa me poñerá usted para a próxima vez. Oiga, pois non é así, porque eu teño dereito, non, obligación a conocer a situación. Por que teño dereito a conocer a situación? Porque hai unha legislación, pero é que non nos chegou ca legislación. Non nos conformamos ca legislación, porque eu durante moito tempo vin aquí, moita xente que viña e decía, oiga, pois eu non sabía que a miña finca estaba en zona que tiña que estar limpia. Pois vale, non se preocupe, porque isto levamos moito tempo traballando en isto, e evolucionando. Pois non se preocupe que vamos a fazer uns planos perfectamente grafiados, con todas as parcelas parroquia por parroquia, e van a ter ali na parroquia, para que usted sepa canto lle colle na súa parcela, seña cal seña a parcela, e saber se ten a obligación de terla limpia ou saber se pode plantar pinos ou eucaliptos. No que se refere ás competencias municipales, que despois hai as competencias autonómicas. E cando é así, aí o teño na súa parroquia. Pero que eso volvemos a repetir un pouco máis adiante. Volvendo a mandar outro plano, ademais, explicando a situación. E primeiro houve unha tasa, creo que era de 70 euros. 80, durante un tempo, e despois de moitos anos, e vendo a evolución, pois se decidiu, pois na última, de 100 euros. Vale? Que é moito ou é pouco? Hombre, depende como se queira comparar. Porque se realmente, por non estar cumplindo que a gestión da biomasa e que as plantacións nas zonas de onde están as viviendas sucede un día unha sola morte, ao mellor todo eso é insignificante. E ao mellor todavía non somos o suficientemente drásticos como tiñamos que ser. Pero bueno, entendemos que isto tamén vai para concienciar, que pouco a pouco a xente se vai concienciando de que eso non o pode facer, e vamos a ir tocando madeira, nunca mellor dito, para que non se nos dé unha situación desas de alto riesgo que se nos pode dar, porque os que conocemos o Concello ben sabemos que se nos pode dar. E eu cada vez que vou a unha parroquia falo cos veciños, e lle lo explico, enténdono perfectamente. Non lles encanta, evidentemente, oiga, porque a mellor a situación económica que ten este país é bastante deteriorada, está bastante mal, e ao mellor o que ten a posibilidade de plantar uns eucaliptos que dan unha rentabilidade máis rápida que se plantan os carballos ou uns castaños, pois lle gustaría plantalos, evidentemente. E eu podo entendelo, pero non podo permitilo, porque a lei non o permite, e porque pode ter consecuencias moi graves. Entón, iso é o que nos leva a aplicar esta tasa. E despois, aínda, hai un régimen de sancións. Porque tamén é verdad que non todo o mundo cumple cando se lle dá unha orden de gestión da biomasa. E se aplica o régimen de sancións se é necesario. E creo que é a única forma de que ten unha administración de fazer cumplir. Pero dando información primeiro, moi anticipada. E ademais non actuando do oficio, que non sei ao mellor se debería de facer. Pero, que a lei máis ben dice que sí que se debería de facer. Pero, evidentemente, intentamos ir convencendo a xente para que esa situación non se dé e para que non, entonces, ese afán recaudatorio, pois é a súa tergiversación de sempre, que é o único que saben facer. Pero vamos máis alá, porque vamos máis alá ca ordenanza, porque a ordenanza vai máis alá dos 100 euros e da gestión da biomasa. Ordenamos en esa ordenanza, valga a redundancia, como se debe actuar a hora de cortar e sacar a madeira, conservando as vías públicas o máximo posible, e facendo sin coste prácticamente, ou a coste casi cero, para os madeiristas. E sin impoñer sancións hasta ahora en ningún caso, a pesar de que quedan zonas enormes de pistas de terra desfeitas, e en algún caso carreteras, e todavía non impoñamos sancións en esa dirección, pero sí que fixamos unha ordenanza para poderlas impoñer. E me gustaría non ter que impoñelas, porque entendo que a produción da madeira é unha riqueza importantísima neste Concello. E nos gustaría que se siga podendo desarrollar, pero ten que compatibilizarse, porque se saque un valor importante dunha madeira, non podemos deixar as vías de comunicación que se desfagan absolutamente. Pois teñen que circular por según que sitios. Pois, por exemplo, me parece que, se non me equivoco, prohibimos a circulación de autocargadores destes gigantescos que levan 20 toneladas ou máis polas carreteras asfaltadas, pero sí permitimos que pasen os trailers cargados de madeira con 40 toneladas, que sí que perjudican bastante as carreteras municipales porque teñen pouca consistencia, e non hai máis que ver como están as da Diputación, que non se encargan de mantelas e saben como están, pero sin embargo as do Concello, porque as mantemos, porque invertimos, e por nos dice que gastamos os cartos non sei en que,
pois están en perfectas condicións. Por onde circula a madeira tamén. E cando destruyen as pistas de terra nos montes, e nas agras, e polo medio das parroquias, pois vamos nosotros no Brao e reparámolas. Están todas máis ou menos en condicións. Evidentemente non poden quedar reparadas automáticamente cando se destruyen no mes de xaneiro, no mes de febreiro, no mes de marzo, ou no mes de junio, ou no mes de outubro, ou no mes de noviembre. Pero vamos no Brao e reparamos. E iso é o que estamos facendo. E iso nos está levando a ter unha gran riqueza forestal neste concello, que realmente a nós é o que nos interesa. A nós o que nos interesa é que se genere moita riqueza neste concello para que a riqueza se poida repartir. A outros xa sei que eso les preocupa pouco. E, sobre todo, o que lles preocupa é a ver se hai conflito. A ver se agora surgiron 2 ou 3 parroquias que teñen 50 ou 60 denuncias de medio ambiente, entón a ver se facemos unha norma, se lles decimos que non poden pagar, se vamos ali. Non, eu non vou ali a dicirles que non teñen que pagar. Vou ali a dicirles e a explicarles o que dice a lei, e o que deben facer, e o que é conveniente para a seguridade deses veciños, e desas viviendas, e desas instalacións, e desos animales que teñen en moitos casos. Entón, esa é a situación da nosa ordenanza. Jurídicamente, xa lle explicou o señor secretario, porque usted sabe iso que é un jurista reputado, pero non creo que lle aceptemos a súa ordenanza. Traiga esa e estudiaremos, pero por ser de usted solamente non a vamos a rechazar. Pero me temo que non vai ter moito interés, porque ou cambia moito, ou as súas actuacións neste concello desde que chegou hasta ahora sempre foron na mesma dirección, a dirección de tergiversar, de buscar enfrentamiento cos veciños se é posible, a ver se é posible que busque un enfrentamiento co alcalde e co equipo de goberno, a ver se é posible que se genera un conflito de calquer tipo, mesmo da de servicios, ca de ordenanzas, ca de cos propios vendedores de cuestións que nos poden vender para comprar nós, non sei. Sinceramente, esa é a súa situación. Pero, bueno, realmente a mí non me sorprende, nin me preocupa. Porque a mí o que me preocupa cando alguén nos critica se ten razón. Se non a ten, absolutamente, olímpicamente, como se non dixera nada. E ustedes como nunca fan críticas en positivo, ustedes como nunca buscan nada, absolutamente nada, que seña positivo para os veciños, o único que buscan é a ver se consiguen que haxa algunha fricción de algún grupo de veciños, de algunha parroquia, de que enseña, dos propios vendedores que nos venden produtos co equipo de goberno, só buscan eso. E eso, ao final, só é destrucción. Pero nós buscamos o contrario, nós buscamos construcción, buscamos que os nosos veciños produzcan madeira, noutro sitio produzcan ganaderías e podemos levar adiante unha concentración que ustedes paralizaron cando estiveron na Xunta de Galicia. O vamos a facer. Creemos que onde poden plantar madeira, eucaliptos, pinos, o fagan dunha maneira ordenada para que non generen un problema grande cas viviendas e cas zonas de peligro. Intentamos manter a red viaria en condicións aceptables, o que non fan ustedes onde gobernan, e nos están perjudicando dunha maneira drástica a todos os veciños deste concello, hasta tal punto que algúns pontes por onde se pasaba non se pode pasar. Explico ustedes aos que teñen esas denuncias de 100 euros que agora non poden sacar a madeira según por que sitios, que eso sí que para eles eso non é ningún problema, eso non é ningún problema. O problema é que lles poñamos unha tasa de 100 euros cando están tendo unha plantación nunha situación de alto riesgo. Ese é o problema. Pero alá ustedes sigan que a nosa política que nós non vamos cambiar. A nosa, nós, levo dito moitas veces, somos previsibles, os nosos veciños nos conocen, damos a caras en todas partes, nos sitios fáciles e nos difíciles, e sobre todo non me canso de decirlo, somos o concello que máis crece e a xente cando ven para aquí entendo que ven por algo. Desde logo pola propaganda favorable que nos fan ustedes a este concello non veñen, porque se lle fixaran caso a ustedes aquí iríanse ao todo apuntador. Non é que non se quedara, é que se iría ao todo apuntador, porque aquí todos facemos mal. Pero como os que nos reconocen que está ben son moitos máis que os que nos reconocen que está mal, pois vamos a seguir na mesma línea. Por lo tanto, non sei se quere dicir algo máis da súa moción ou non. Pois veña. Diga. Non vou discutir co señor secretario porque, contrariamente ao que dice vostede, eu non sou ningún xurista e aos 15 apuntamentos
Os señor secretario, perdón a interrupción. O señor secretario só dicen que falara para que nos aclarara os temas jurídicos para que queden claros. Non para que usted discuta con el que non pode facelo. Bueno, non vou rebatir a intervención do señor secretario porque eu non sou ningún xurista e a análise xurística dos 15 puntos de deficiencias técnicas que ten a ordenanza que eu citei dixo 4 ou 5 e non vou discutir con ele. Eu nunca utilizarei ao señor secretario como se fora o noveno concelleiro, nin me apoyarei nel para defender as teses políticas como fai usted continuamente. Xamás o farei e, de logo, non penso empezar hoxe. Ben, quero que quede unha cousa clara, porque aparte de dicilo varias veces xa neste pleno, puxeno por escrito, donde puiden, e seguirei dicindo sempre. Nós estamos en contra de caixa pinos e eucaliptos nos núcleos rurais, que quede claro. Outra cousa que pensemos que os núcleos rurais están mal definidos. Esa é outra historia. Pero está claro que cerca das casas non pode haber pinos nin eucaliptos, baixo ningún concepto. Nin pode haber silvas, toxos, aquilo que poida ser perigoso para haber un incendio. Por exemplo, como houve todo o brao aí enfrente nos todos o Burbila, en plena vila do Outeiro. E non pasou absolutamente nada. Silvas de máis dun metro de altura e ali non pasou nada. Que quede claro, nos núcleos rurais non pode haber nin pinos nin eucaliptos e as fincas deben estar limpas. Incluso se lles comunica a alguén que a limpe e non a limpa, non nos vai parecer mal que entre en xogo a política de sancións, porque non está en razón vostede. Cando non se cumpre, terá que haber unha sanción. Nós o que estamos en contra, en todo caso, é que se cobra a xente por avisalos de que teñen que limpar. E sin comprobar se iso é certo ou non. De entrada, se os obliga a reclamar, se iso é mentira. De entrada, non? Que, por certo, cando venos non me diga que non é sospeitoso que precisamente esas denuncias apareceran esas cartas xusto despois de subir a cuantía da taxa, que tamén manda truco, non? E tamén nos parece moi curioso que presuma de que os maderistas non se expuxo ninguna sanción. Vale? Se eso fora porque non fixeron ninguna infracción, perfecto. Pero usted mesmo dice que está regulado o das carreteras que destrozan as carreteras de terra, incluso algunha de asfalto, vemos como acumulan a madeira, e resulta que eles se pon sanción. Sí, pero unha señora, un señor que cobra a pensión mínima, se lle chega unha tasa de 100 euros, sin siquiera comprobar se iso é certo ou non. Porque se non é certo, non vale iso que reclama e se lle quita. Non, porque obriga a esa persoa a ter que facer unha reclamación. Iso non vale. Iso é incompetencia do Concello, que non comproba os feitos antes de mandarlles un aviso ou un apercibimento que usted queira. E xa lle lo manda directamente co cobro dos 100 euros, de forma indiscriminada, a todo o mundo desa zona, perdón. Sin embargo, os maderistas, ojo, non lles toquemos, por favor, que teñen moito diñeiro non se o demo, ni de coña. Cos poderosos non nos metámonos cos de abaixo, cos que poden pagar ou non esa tasa. Con eses, o que sexa necesario. É unha hipocresía, señor alcalde, é unha hipocresía. Eu non tiña pensado falar por segunda vez, como dixen ao principio, pero de verdad, é que tal. E xa remato, último punto. Dixen ao principio, igual non quedou ben matizado. A mí non me importa, cando meto a pata, recoñecer que me equivoquei en nome da miña organización. Non me importa en absoluto. E recoñezo que nós, en outubro de 2020, nos equivocamos. E pídolle perdón á cidadanía. Sobre todo aquela que confía en nós para manter certas posturas políticas que poden gustar a outros ou non. Pero confía en nós para eso, por eso nos votaron. Entón, pídolle disculpas, porque nós valoramos que esta ordenanza é para unha cousa que logo non foi usada para eso, como usted mesmo recoñece que non se sancionou a aqueles infractores que acumularon mala madeira, que estropearon pistas, etc., que non se lles fixo absolutamente nada. Sí, pero os veciños e veciñas que de forma masiva dixeron que tiñan unha finca sin limpar, ese sí, lles chegan a tasa dos 100 euros. Mire, perdón, é unha tomadura de pelo. Non enténdeme mal. Eu non acabo de decir que non se lle sancionara. Acabo de decirle que os maderistas na ordenanza se lles prohibiu facer algunhas cousas. E acabo de decirle que o deterioro que fai a madeira, que non prohibimos na ordenanza, como é pasar cos trailers polas carreteras, ou como é pasar os autocargadores polas pistas de terra, que non o proíba a ordenanza, nin o sanciona, que se esteña dando. Non dixen eso, dixen que a ordenanza regulaba eso, para que non se dé. E evidentemente, se se dá, se sancionará. E para eso se fixo tamén esa ordenanza, porque usted
quiso centrar solamente nos 100 euros aos veciños. Só quiso centrar neso. Pero vou dicir unha cousa, é mentira o que vostede dice, porque non é que non se lle avisara ao veciño. O veciño avisou, se lle fai 7 anos, e avisou, se lle fai 4 anos outra vez. E ao mellor, igual temos que mandarlle outro plano outra vez á súa parroquia para que cada un vexa a situación que ten da súa parcela ou das súas parcelas. Se lles avisou. E cando hai unha denuncia que están incumplindo, non lles poñemos unha sanción, simplemente lles cobramos unha tasa, porque iso genera un traballo importante, genera un traballo administrativo e genera un traballo despois incluso de comprobación. E por eso se pon a tasa, porque ese traballo, se todo o mundo cumplíramos co que conocemos, porque o conocemos, porque o dice a lei, temos a obligación de conocerlo, pero fomos moito máis alá, como facemos neste concello moitas veces, e o poñamos diante a súa porta, diante da súa casa, o sea, en cada parroquia, un plano perfectamente de un tamaño perfectamente reconocible, con un tamaño suficientemente grande como para que se vexe cada parcela, pois cada veciño sabe perfectamente, se quere informarse, se a súa parcela está obrigado a tela sin pinos, sin eucaliptos e desbrozada, que en moitos casos non lle facía falta eso, que xa o ve que está ao lado dunha casa, incluso por sentido común xa se debería facer. En ese caso chegalles unha comunicación de 100 euros, e se cumplen non teñen sanción, só teñen unha tasa por esa gestión que o Concello non tiña que haber feito, porque é un tema que conocen perfectamente. Entonces, esa é a cuestión. Entón, nós non é que lles cobramos por avisalos non lles cobramos, e por mandarlles un plano perfectamente detallado a cada parroquia tampouco lles cobramos, como é lógico, porque podíamos haber dito, oiga, hai unha legislación autonómica e simplemente con eso, pero non, fixamos un plano, mandámoslo nunha ocasión, volvémoslo a mandar máis adiante e posiblemente o volvamos a facer, porque eu vexo que hai moita xente que non cumple, e se non cumple, pues nos pon nunha situación de alto riesgo a todos, a veces a eles mesmos. Non é a primeira vez que chego a un incendio e hai un problema grave polas propia parcela do que ten a casa ali nunha situación moi comprometida. Entonces, eu creo que nosotros temos que ir tratando de que a xente se conciencia deso, e claro, se se concienciara só con un plano que lle mandamos o primeiro día, un outro que lle mandamos o segundo, dali a 2 ou 3 anos, e despois ainda pasamos 4 ou 5 anos para establecer a tasa, pois claro, sería moi sencillo, porque senón o señor secretario nos pode decir, porque é o que as tramita, que estes anos anteriores, sin haber unha tramitación masiva, como houve agora por unhas denuncias de medio ambiente, sin haber unha tramitación masiva, pois eu creo que a mellor andamos do orden de 100 tramitacións ou dese orden o ano. Simplemente denuncias de veciños, de xente da zona que ten unha situación cercana e que se dá. Bueno, y este año, perdona que interrumpa, todas estas denuncias masivas que hubo a núcleos rurales son en base a un acta de inspección de agentes forestales. No, claro. Entonces, hay una actuación administrativa previa de comprobación. Otra cosa es que esté bien o no mal hecha esa actuación administrativa, pero la hay. Y es en base a lo cual se giran las liquidaciones tributarias. Sí, sí, claro, evidentemente, sí. En todos os casos se hacen en base, e en este caso, se acaso, porque eu non sei se falan desas, ao mellor non falan desas, porque eso non o dixo, non o dixo ele, non o dixo o representante do bloque. En este caso, nosotros estamos seguindo unha instrucción de unhas denuncias feitas por un agente da autoridade. Entonces, oye, non temos por que comprobalas hasta o momento que alguén nos diga que eso non é verdad, porque se pode dar a situación, de que o agente que fixo as denuncias teña equivocado, se será a situación con comprobala ademais, comprobala ademais con personal do propio Concello, pois lle retiramos a tasa dos 100 euros. Pero, evidentemente, eu xa sei que ustedes queren estar na misa repicando, porque ao mesmo tempo que non queren que se poña ninguna tasa, nin ninguna sanción para os que incumplen as normas, dicen que baixo ningún concepto, pero baixo ningún concepto dunha maneira drástica, haxa ningún pino, eucalipto, maleza, etc. Bueno, pois mire, e cando dice que o secretario, me parece que dixo, que non faga de noveno concelleiro, realmente o secretario non ten que fazer de noveno concelleiro, que 9 concelleiros xa os temos, pero de noveno non ten que facer. Tal caso, a mí me parece que é unha falta de respeto por parte súa, de cara a un funcionario do máis alto nivel,
e dunha formación, e dunha capacitación, e dunha imparcialidade indiscutible. Pero, bueno, alá usted. Vamos a votar a moción logo, a ver se nos convenceu. Votos a favor. 2. Votos en contra. 9. Abstencións. 1. Bueno, pues non a podemos aprobar. E agora temos unha moción, se non me equivoco, do Grupo Municipal, o PP, para exigir ao Goberno de España o cese inmediato do Ministro de Consumo polos seus ataques á gandería e ao sector cárnico español. Bueno, eu creo que esta moción a teñen todos. Esta moción foi de dominio público e sigue sendo de dominio público en todo o país. E nosotros que estamos nun concello eminentemente ganadero, moi importante no sector cárnico, pois é que eu non me podo explicar. Temos aquí unha serie de puntos. Exigir ao Presidente do Goberno a ratificación inmediata das declaracións realizadas polo Ministro de Consumo, exigir ao Ministro de Agricultura, Pesca e Alimentación que se implique para que defenda o sector, manifestar o reconocemento e o gran traballo realizado polos miles de gandeiros no sector, así como a dos veterinarios e enxeñeiros agrónomos, nomeadamente os profesionais, manifestar o apoio público ás reivindicacións das asociacións, plataformas e colectivos ligados ao medio rural que se manifestaron o 23 de xaneiro, facer público o apoio ao sector gandeiro mediante a aprobación dunha declaración institucional por parte desta institución. Bueno, nosotros, algúns que ademais conocemos o sector perfectamente, que ademais estamos en el desde sempre, que ademais é unha das nosas actividades económicas, pois, hombre, hai certas cousas que eu xa sei que en política algúns valen todo prácticamente. Pero é que hai certas cousas que a verdade é que non a vin que pasara nunca no mundo. Que un ministro de un ramo determinado, de calquer ramo, vai a un país estranxeiro e faga unhas críticas a un sector no cual el ten responsabilidades se está funcionando mal. Pois se hai unha carne de malas condicións, se hai unha carne que está en malas, que non é apta para salir ao mercado, pois realmente o que ten que fazer o Ministro do Consumo é tomar medidas, é legislar, é regular. É o que debe fazer o Ministro de Consumo. Pero criticar a un sector do seu propio país nun país estranxeiro, eu eso non o vim facer na vida. É que eso é impresentable. Eso é insoportable. Eso, un goberno medianamente serio, o ministro chegaría aquí a carta de dimisión antes caer, de volta. E se non chegaba a carta de dimisión, tería o seu cese por parte do presidente encima da mesa. Pero claro, como temos un goberno, dixo un socialista, Frankenstein, que realmente non se sabe quen manda, non se sabe se o presidente do goberno pode cesar os ministros ou os pon simplemente o firma no boletín oficial do Estado, pero realmente que nos pon é outro, ou realmente estamos en unha situación insostenible neste país, que os dos ministros se poñen que teñen a obligación e lles pagamos para que defendan os intereses dos ciudadanos e dos distintos sectores productivos, están simplemente facendo propaganda polo resto do mundo para perjudicar os sectores productivos. Realmente a min isto é que non o podo concebir. Cando escoitei isto na prensa, as primeiras veces tuve que escoitalo varias veces, tuve que asegurarme de que isto era verdad, porque me parecía que non podía ser verdad. Me parecía que un ministro do goberno de España puidera criticar a un sector no cual el ten a obligación de regular se algo está mal regular. Pero ademais, eu creo que desde o meu punto de vista, desde o que eu conozco e desde o que vivo no sector, me parece que somos un dos países do mundo, non de Europa, sino do mundo, onde máis regulado, onde máis controlado, onde máis e mellor calidad de produtos, neste caso gandeiros, de carne, se ten en todo o mundo.
Seguramente que en España entra carne de peor calidad de outros países, seguro, e con menos controles. Entonces, aquí, este ministro e este goberno realmente está poñendo unha lousa enormemente pesada sobre un sector que me parece que é impecable e, además de paso, se leva por diante os técnicos veterinarios, os técnicos agrónomos que están controlando desde das distintas administracións este tipo de sector e que están, en todos os casos, sendo moi exigentes, exigentísimos, e os que conocemos o sector de cerca o sabemos que non se pasa nin a mínima, o cual seguro que está ben, pero estaría tamén ben que non se pasara a de ninguén de ningún outro sitio. Por lo tanto, a moción do Grupo Municipal Popular é moi sencilla. É exigir ao Presidente do Goberno a ratificación inmediata das declaracións realizadas polo Ministro de Consumo e o cesamento do mesmo, polos seus reiterados ataques a un dos sectores productivos máis puxantes do noso país, o cárnico, que leva anos mellorando os seus procesos para garantir a máis alta calidade alimentaria e o benestar animal. Exigir ao Ministro de Agricultura, que se debe de preocupar de que están atacando un sector ao cual el ten a obligación de defender directamente, aunque tamén o ten o de consumo. Exigir ao Ministro de Agricultura, Pesca e Alimentación, competente na materia, que cos datos de que dispón, desminta inmediatamente as afirmacións do seu compañeiro de goberno e poña en marcha unha campaña nacional e internacional de defensa e apoio ao sector gandeiro, cárnico e as medidas necesarias para que o bendito sector avance en sustentabilidade. Terceiro, manifestar o reconocemento e o gran traballo realizado polos miles de gandeiros e gandeiras, así como dos veterinarios e dos enxeñeiros agrónomos, como dicía antes, nomeadamente os profesionais galegos, para facer que o sector gandeiro cárnico se atopase ás novas exixencias, se adaptase ás novas exixencias regulatorias e sociais en materia medioambiental, de benestar animal e de calidade e seguridade alimentaria, acadando os máximos estándares de calidade nas devanditas materias. Manifestar o apoio público ás reivindicacións das asociacións, plataformas e colectivos ligados ao medio rural que se manifestaron o pasado 23 de xaneiro en Madrid. Facer público o apoio ao sector gandeiro mediante a aprobación dunha declaración institucional por parte desta institución. Non sei se ustedes están de acordo comigo ou se van a poñer algunha objeción a este tema. Creemos que o sector gandeiro neste concello é importante, o sector gandeiro cárnico tamén é importante neste concello e evidentemente eu creo que temos unha da mellor carnes do mundo, a máxima calidad de control que se establece no mundo, porque temos a máxima da Unión Europea e a Unión Europea eu creo que é a zona do planeta onde máis se controla a calidad alimentaria, medioambiental e de benestar animal. E creo que realmente os gandeiros que xa bastante soportan unha situación impresentable de costos de produción, véxase a enerxía eléctrica, véxase combustibles, véxase piensos, véxase todo tipo de costos de produción neste momento, sin que con isto, máis ben, non só non se vexen incrementados os valores da súa produción, senón se vexen incrementados por esta, digamos, tergiversación que se fai con respecto á calidad alimentaria dos seus produtos, cando son dos millores que pode haber no mundo, e realmente me parece que isto non pode ser sostenible. Me parece que este ministro non pode durar 2 días máis, e, desde logo, os que o sustentan non merecen ter o cargo de presidente do goberno, porque a estas alturas, porque isto non foi de fai 4 días, xa foi de fai moitos días, deberían de estar cesados, pero moi de largo. E o ministro da Agricultura debería haber tomado cartas no asunto para que isto realmente se reconducira e se levara a unha situación. Pero é máis grave todavía, se cabe, porque o ministro do Consumo seguiu facendo declaracións, falando de macrogranxas, de alguma maneira,
difuminando as súas declaracións para seguir insistindo no seu erro e na súa situación de desprecio hacia un sector enormemente importante neste país, porque é un sector moi importante que ademais nos produce unha carne de primeira calidad e que as mellores controles medioambientales de bienestar animal e de calidad alimentaria. Por lo tanto, espero que todo o mundo apoie esta moción e que esteñan de acordo con nós para que isto realmente non volva a suceder máis. Non sei se hai alguna intervención. Pessoa. Eu estou totalmente de acordo cos datos, coas cifras, non coa cita que vostedes ofrecen na súa exposición de motivos. De feito, poderíamos expoñer aquí hoxe moitísimas máis cifras que remarcarían o que vostedes afirman respecto da importancia da industria cárnica do noso país tanto en Galicia e, por suposto, en España. É por esta razón que non comprendo como presentan esta moción, na que defenden o mesmo que defende o ministro Garzón. Nunha entrevista chea de alusións á bonanza da agricultura e a gandería extensiva e tamén intensiva no fondo do artigo no noso país, dado vulnerable que está sendo os efectos do cambio climático, Garzón non deixa de poñerse de lado das explotacións familiares en contra das macrogranxas, que producen produtos baratos e de mala calidade. Pero decidín facer unha traducción literal de parte do artigo, porque parece ser que non é que os do PP, a xente do PP e a xente de Vox non lera o artigo, e que non debeu ler hasta a xente do meu propio partido, pero é simplemente coller o artigo e lelo. Fixen unha traducción literal desa parte. Pero, digamos, o que ven antes de onde sacan vostedes esa cita. Garzón, isto é xa a traducción, Garzón di que os españois non teñen que dar de comer carne, senón que suxire que coman bastante menos e asegurar a súa boa calidade en prol da súa saúde e do medio ambiente. Contrasta os produtos baratos e producidos en masa coa carne criada tradicionalmente. E estas son as palabras de Garzón. A gandería extensiva é un medio de cría de gando nun medio ambiente sostible e ten moitísimo peso en partes de España como Asturias, parte de Castela e León, Andalucía e Extremadura. Iso é sostible. O que non é sostible en absoluto son esas chamadas macrogranxas. E de aquí sae a súa cita. Buscan unha vila nunha zona despoboada de España e levan 4.000 ou 5.000 ou 10.000 cabezas de gando. Contaminan o solo, contaminan a auga e despois, aquí literalmente o que poñen vostedes, exportan esa carne de mala calidade destes animais maltratados. E agora, despois de escoitar este texto, do que vostedes, ou non se sabe quen, extraeron esa cita na que basean a súa moción, e despois de comprobar que todo é unha manipulación, é un bulo, que seguen todos vostedes alimentando ata día de hoxe, 2 meses despois da realización desa entrevista, porque isto foi en decembro do 2021, van seguir presentando esta moción. Pero realmente, a quen apoian vostedes? Porque detrás das súas palabras de defensa da gandería extensiva non parece que haxa outra cousa. Por favor, deixen de manipular. Non podo entender que pidan o cesamento dun ministro que en todo momento se puxo de parte da gandería predominante en Galicia e que vai ser beneficiosa para o noso país. Pídolles un favor, lean esa entrevista e non cometan o erro de apoiar as macrogranxas. Un último dato. Unha reportaxe cuxa orixe de estudo era o Reino Unido di que as 20 grandes empresas multinacionais de gandería industrial europea emiten gases invernadeiro que son as 3/4 partes do CO2 que se emite en España nun ano ou a metade do que emiten Italia, Francia ou Reino Unido nese mesmo ano. Nada máis. Vale. Para empezar, o ministro Garzón sigue insistindo no seu erro, sigue insistindo na súa cuestión. E dice que non cometan o erro de poñer as macrogranxas. Non sei quen vai poñer as macrogranxas. Defender. Non sei quen vai poñer as macrogranxas. De defender as macrogranxas. Non dixen poñer, dixen defender as macrogranxas. Non, usted dixo, non cometan o erro de poñer as macrogranxas. Pero bueno, é igual, defender as macrogranxas. Nosotros defendemos a calidad medioambiental, defendemos a calidad alimentaria, defendemos o bienestar animal, e despois a granxa tendrá o que teña. Porque se puñéramos unha simulación, bueno, para empezar, eu creo que en España non hai macrogranxas.
En España, en Galicia, creo que tampouco. Bueno, porque a macrogranxa é igual que os ricos e os pobres cando ustedes os definen. Ustedes definen ricos e pobres, e a macrogranxa non sei onde está definida, porque a macrogranxa terá unha determinada medida e a partir de aí será macrogranxa ou non será. Non sei onde está esa definición. Pero, bueno, cada un pode a facer, como non hai unha definición deso, cada un pode a poñer onde queira. Pero, eu vou a decir, se unha macrogranxa de 10.000 pitos ou 100.000 pitos é unha macrogranxa, pois podese considerar pola cantidad de animales que ten. Se conseguíramos que todos os polos estuveran en libertad, que tamén os hai, pois teñen un mellor benestar animal, incluso teñen unha calidad alimentaria diferente, non sei se mellor, pero é diferente, non quero entrar no terreno técnico porque non o son, pero entonces moita xente non podría comer polo, porque tendría un costo moi elevado. Cando falamos da macrogranxa de carne de vaca, digo eu que falaremos desa, máis ou menos, ou de outro tipo, pero bueno, unha macrogranxa, unha vez que definan e me digan cal é, se a de 100 vacas, a de 500, a de 1000 ou a de 10.000, e despois xa veremos se hai algún en España ou en Galicia ou non hai. O que debemos velar en calquera desa instalación é de que cumpla as condicións establecidas e as normas. E ao ministro de España, se esas normas non están ben feitas, o que ten que facer é cambiálas, pero non criticar a un sector. Iso é o que ten que facer, é cambiálas, se considera que non están ben feitas. Se a granxa de non sei cantas cabezas de ganado é macrogranxa e necesita un tratamento de tal, ou prohibilas, que tamén son bastante dados a ese tipo de cousas ustedes, desde a izquierda, non? Vale. Ahora, o que non pode facer en un país estranxeiro criticar a un sector, porque evidentemente o comprador de carne en Londres ou en calquer outro país do mundo que haya oído eso non vai a ser tan técnico como para saber, supoñendo que foran malas, que eso habería que discutilo moito, unha granxa máis ou menos grande, habería que ver unha ama de casa que compra en Londres ou que compra en Berlín ou que compra en París vai a saber diferenciar todo eso? Non. Entón, o que estamos facendo é creando unha situación moi difícil e comprometida para a venta de un produto noso que é de primeira calidad, que é de primeirísima calidad. Os que estamos no sector agrario o sabemos perfectamente. E o ministro, se non sabe, que vaixe ali, que o mire, e se realmente ve alguna cousa que non está correcta, dentro do punto de vista da regulación, pois que regule. Para iso é o ministro. Se non o fai o ministro do Consumo, que lle mande fazer o presidente. Se non o fai o presidente, pois o ministro de Agricultura que defenda ese sector que a pouco lle pagamos. E é a súa obligación. E sobre todo, fora deste país. Que nos defenda fora deste país. Entonces, usted pode lle dar as voltas que queira, pode decir que tergiversamos, que non é sostenible as macrogranxas. Non estou tergiversando nada. E non está de acordo cas cifras, senón non se trata aquí das cifras. Aquí o que se trata é do concepto, o concepto de que un ministro de España vai a criticar un sector productivo español moi importante a un país estranxeiro. Non, usted diga que non, pero claro, usted igual pero que non ten usted a capacidade de traducción. Leo artigo. Mándanos presentar a moción? No, mire, nosotros generalmente non nos mandan presentar unha moción. Nosotros, cando creemos que é interesante, pois presentamos a moción. E como estamos nun concello que é importante desde o punto de vista ganadero, por eso presentamos. E, por lo tanto, nosotros seguimos mantendo esta tesis. Creemos que o ministro Garzón debe dimitir, o presidente, ou senón o presidente debe cesar, e o ministro de Agricultura debería tomar cartas no asunto para que esta situación se clarifique, se deixe perfectamente claro que a carne española que vende calquera produtor español, sin poñerlle ningún adjetivo ni ningún apellido, se é macro ou mini, ou extensiva ou non extensiva, pois é de calidad. Non debería poñerlle ningún adjetivo, debería decir, a súa obligación é decir que é produto de primeira calidad, porque ademais o é. Porque ademais é onde hai máis controles do mundo inteiro.
na Unión Europea. E nosotros creo que estamos cumplindo todos os controles da Unión Europea. E aí, creo que temos que defender o traballo que fan os veterinarios e os técnicos agrónomos, que creo que están facendo un control exhaustivo de todos eses controles de calidade. E se falamos a veces con gandeiros, ao mellor hasta lles parecen demasiado os controles que fan. Pero bueno, vamos a deixalo aí. Entendemos que eso é o que hai que facer. E ante un sector en esas condicións, os ministros e o goberno o que ten que fazer é defender. E cando non o fai, o que ten que fazer é marcharse para casa. Se non se marcha, ten que poñer o presidente de patitas na calle se é capaz de facelo. E pode. Vamos a pasar a votar a moción. Votos a favor da moción? 8. Nos falta Tania agora. Votos en contra? 1. Abstencións? 2. Queda aprobada a moción. Moción apoio á gandería do PSOE. Ten a palabra para defender. Bueno, pues esto penso que realmente era o que había que presentar, se queren realmente defender. Este é que lle mandaron presentar, para contrarrestar, non? Bueno, sí. Agricultura e gandería son actividades xeradoras de bens públicos que contribúen á vertebración do territorio. Non sei o que di, bueno. Do territorio. No, simplemente lle digo amablemente que non se metería nun lío para esta moción. No, é que, a ver, mire, me é que... Me alegro que vai a convencido. Me alegro que vai a convencido. No, digo, e non lle quero reconocer conocimiento nin desconocimiento de nada, pero como non está no sector, a mellor meteron nun lío. Pero bueno, siga, sector, por favor. eu creo que non fai falta... Siga, disculpa a miña interrupción. Vale, mire, é que antes quería facer un comentario segundo o que dixo vostede. Eu sigo insistindo, lean o artigo. O artigo é en defensa do sector gandeiro na súa totalidade. O sector gandeiro español. Léano. Está sacado absolutamente de contexto. E vostedes seguen facendo xogo a ese extracto do artigo. Eu sigo o meu. A agricultura e a gandería son actividades xeradoras de bens públicos que contribúen á vertebración do territorio, á xeración do emprego en zonas con escasas alternativas económicas e a conservación do medio ambiente. O desenvolvemento da gandería nos vindeiros anos virá marcado polo maior esforzo para incrementar a súa sostibilidade medioambiental. Hai unha aposta do Goberno de España polas explotacións familiares que contribúen de maneira tan importante ao mantemento dun medio rural vivo e a fixar a poboación no campo. Por iso, o Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación debe traballar en colaboración cos representantes dos sectores e das comunidades autónomas na procura do equilibrio necesario do crecemento sostible e a modernización das nosas explotacións, tanto a través dos correspondentes normas de ordenación nos distintos sectores gandeiros como no marco do futuro Plan Estratégico Nacional da Política Agraria Comunitaria. Son os sectores gandeiros máis dinámicos e tecnificados os que están contribuindo á xeración de emprego e á incorporación da mocidade á actividade agraria e ao mantemento do tecido social do medio rural vivo. A gandería española supón o 38% de produción final agraria, onde España se sitúa entre as principais potencias gandeiras europeas. E conviven, sabemos todos, dous modelos, o extensivo e o intensivo, dando lugar a produtos gandeiros de alto valor e calidade. Non vou empezar a contar cifras que xa se comentaron na súa moción, na exposición de motivos, porque sería volver a repetir todo, pero sí que podo citar outras producións gandeiras minoritarias que non se comentan na súa moción, como a produción de carne e collo ou de equino e apicultura. Dentro da actividade gandeira destaca a industria cárnica, que é o cuarto sector industrial do noso país, constituído por un tecido industrial dunhas 3.000 empresas distribuídas por toda a xeografía española. É indubidable que España é unha potencia mundial na produción de carne cun papel moi destacado no mercado comunitario. E, ademais da produción cárnica, tamén cabe destacar a importancia do sector lácteo en España. España, por suposto, en Galicia. Por todo o anterior, o Grupo Socialista de Outeiro de Rei presentamos esta moción, esta iniciativa. O Pleno de Outeiro de Rei insta ao Goberno de España a seguir traballando en apoiar unha gandería tanto extensiva como intensiva que siga sendo motor de desenvolvemento no medio rural e especialmente as explotacións familiares e profesionais que contribúen a xerar emprego, ademais de fixar poboación e tecido empresarial nas nosas vilas e aldeas.
Segundo, impulsar unha gandería sostible en liña co Pacto Verde Europeo e as estrategias europeas da granxa á mesa e biodiversidade, tanto a través de mecanismos normativos como de fomento, apoiando e acompañando os gandeiros e gandeiras nas inversións necesarias para mellorar a sostibilidade e a rendibilidade. Terceiro, reforzar xunto ás comunidades autónomas os plans de control do cumprimento dos requisitos, para que aqueles gandeiros que cumpren non se vexan perxudicados porque non cumpren coa normativa ambiental, de benestar animal, de tamaño de explotacións, etc. E cuarto, fomentar e promover a calidade e a exportación dos nosos produtos agroalimentarios que responden aos estándares máis altos a nivel internacional, abrindo novos mercados e apoiando a promoción dos alimentos españois, entre eles os produtos gandeiros fora das nosas fronteiras. Usted só nos fai aquí unha moción relatando o que está pasando, máis ou menos, excepto sin ter en conta a política de comunicación que fan algún ministro do goberno. Entón, realmente non nos vale para nada, porque aquí nosotros estamos de acordo con casi todo. Solo hai unha cosa que non estamos de acordo. Que a defensa do sector, que ustedes non fan, que este ministro ataca. Entón, como non estamos de acordo con eso, o resto todo nos vale. Nosotros hasta podríamos aprobar esta moción, se aquí cambiamos o que dice usted. O pleno de Outeiro de Rei está ao goberno de España e usted dice a seguir traballando. E eu digo, a cambiar a política de defensa do sector agrario, especialmente do cárnico. E despois, eliminar o 3, porque dice, unha parte podríamos estar de acordo tamén, reforzar xunto que as comunidades autónomas os planes de control do cumprimento dos requisitos para que aquelas ganderías que cumpran non vexen perxudicadas por quen non cumpre. Nosotros non entendemos que haxa quen non cumpre, porque iso ten que ver o goberno, non sabemos de nada de que non cumpla. Nosotros podemos, se elimina eso que dice ese artículo de aí para diante, reforzar xunto que as comunidades autónomas os planes de control do cumprimento dos requisitos para que aqueles gandeiros dos requisitos sanitarios e medioambientais e de control de calidad alimentaria reforzar xunto que as comunidades autónomas, estou falando do punto 3, xunto que as comunidades autónomas, os planes de control de cumprimento dos requisitos sanitarios, medioambientais e de control de calidade, e eliminamos todo o resto que dice aí. Porque nós non temos por que poñer en sospecha que haxa quen non cumpla, pode haber, evidentemente, para eso están as sancións, para eso están as administracións para corregir. E nada máis. Pero nós non vamos a poñer en duda aquí, como fixo o ministro Garzón, que hai xente que non cumple, e que, polo tanto, ten mala calidad. Nosotros afirmamos que todo o mundo cumpla que ten boa calidad. Iso é o que creemos desde esta institución. E é o que debería de querer o goberno de España. E perseguir o que non cumpla se non cumple. E legislar se quere noutra dirección, asumindo os costes da legislación según como a faga se fai correcta ou incorrectamente. Pero non soltar este tipo de discurso contra un sector determinado. Entón, ainda está a tempo de aprobar esta moción súa se quere. Se non, non. Porque senón non ten sentido, senón que nos ven a fazer aquí unha retalía de cousas que todos sabemos, que todos conocemos e que están funcionando neste país. Excepto que lle falta decir que hai un ministro que o que fai é denigrar a un sector agrario importante neste país. Claro. Sempre fala un do que lle pasa, que é o que nos dixo antes, nos mandan presentar unha moción. Eu creo que a ustedes lle mandaron presentar unha moción para contrarrestar esta moción. Eu son libre, e nosotros estamos de acordo con prácticamente todo o que dice a moción. Solamente hai unha cousa moi sencilla, que un ministro dixo o que non debía dicir, e ademais o peor e o máis grave é que o sostén. O máis grave é que o sostén no tempo, porque eu non lle vim fazer ninguna rectificación clara e aberta onde diga, oiga, pois mire, me equivoquei. Isto que dicen aquí, o sector cárnico español está en perfectas condicións. E se deixe de divagar que as macrogranxas, que as pequenas, que as extensivas, todas cumplen. Para nosotros cumplen todas, entendemos que cumplen todas. E igual que se nosotros
pois hai unha licencia de cualquier cousa e decimos, non sei se a demos ben ou mal. Como non sei se a demos ben ou mal? Temos que saber que a demos ben, temos que saber que está ben. Claro, iso é o que fixo o ministro. Ahora, e non lle damos esa posibilidad, que non sei se lle deberíamos dar, de aprobar esta moción con estas correccións. Usted verá. Usted verá. É que hai unha parte que non estou entendendo, porque me está falando do punto 3, creo. Como fala máis cousas, no final, perdón. O punto 3, que pon, creo que é aí onde di vostede que quere cambiar algo. Sí, eu corrijo da seguinte forma. A ver, que eu volvo a decir por si non... É que aquí pon reforzar xunto ás comunidades autónomas os plans de control. Se é iso, penso que... Mire, eu corrijo desta maneira. Quedaría así como eu lle digo. Se lle vale, claro, se lle vale, non pasa nada. Reforzar xunto que as comunidades autónomas os plans de control de cumprimento dos requisitos sanitarios, medioambientais e de control de calidad alimentaria. Reforzalos, se cabe máis. Que eu entendo que son suficientes, vale, perfecto. Casi estaría de acordo en que este artículo se eliminara, pero está acepto eso. Porque todo o que seña control en temas alimentarios nunca sobra. Pareceme ben. Vale. Estáse facendo esa normativa, por tanto non se preocupe. No, Perfecto. Pero usted non pon eso é o que estou dicindo que quero que pone. Vale, moi ben. Claro, vale. E no principio, onde pon o pleno de Outeiro da Vista ao Goberno de España a seguir traballando non. A cambiar a política de defensa do sector agrario, especialmente do carne. Aí xa non estamos de acordo. Non estamos de acordo, entón non temos nada. Porque É podería... dueño da súa moción e nosotros somos dueños de defender o que non creemos que hai que defender, que é o sector cárnico, que é o que atacou o ministro Garzón, Que non. e que non defendeu o Goberno de España. Sostén a moción tal como está, non? Eu sosteño a moción tal e como está. Pois entón pasamos a votar. E insisto, se pode falar un momentiño, é que o señor Garzón non atacou a un sector. Non é o sector, atacou as macrogranxas, que é algo contra o que se está loitando, xa empeza máis, se cabe, desde Europa, e que é normal, é lóxico. Se queren que a gandería extensiva continúe, hai que ir contra as macrogranxas, non falamos de granxas de 500 vacas ou 500 cabezas de gando, falamos de 10.000, de 5.000 cabezas de gando, é diferente. O que aquí en Galicia se está acostumado. Pero bueno, está. Sostén a moción tal como ten. Eu sí. Vale, pois entón pasamos a votar. Vale. Votos a favor da moción. 1. Votos en contra. Que son? 7. Abstencións? 2. E agora quería dicir unha cousa. Evidentemente na moción non íbamos a falar, porque teníamos moi claro que nos íbamos a abster, pero tampouco nos deron opción de decir nada. Si que lle damos que cuidado pedir a palabra, se non a pediu agora que non, sin pedirla falou. Me parece que temos unha cuestión hora de final, que creo que acabamos todos os puntos do orden do día. E quero que les lea ao señor secretario do informe que pediron ustedes no pleno anterior, que además lle vamos a entregar ahora. E primeiro quero que se lea, para que conozcamos todo. Sí, Empezo, sí. Por favor. Informe xúrico sobre as cuestións plantexadas na solicitud de informe presentada polos concelleiros dos grupos municipales do PSDG e BNG con data de 28 de decembro de 2021. O presente informe pretende respostar as cuestións plantexadas no escrito presentado polos concelleiros dos grupos municipales do PSDG, PSOE máis do BNG en relación á solicitude de declaración do proxecto de rehabilitación de edificacións existentes no casco histórico do Outeiro de Rei a fin de ser destinadas ao teleapartamento e local de actividades complementarias. Especial interés ou utilidade municipal por concurrir circunstancias culturales ou de fomento do empleo nos efectos do disposto no artigo 74 e 103 do texto refundido de disposicións legais do texto refundido e regulador das facendas locais, así como nas ordenanzas das fiscais reguladores do imposto de bens inmobles de natureza urbana, imposto de construcción, instalacións e obras, imposto de actividades económicas e taxa por expedición de licencias urbanísticas de actividade de primeira utilización e realización de actividades administrativas de control. Tal fin suscríbense os seguintes fundamentos de dereito. Primeiro, sobre a admisibilidade da solicitude de emisión de informe.
Conformidade co disposto no artigo 54 do Real Decreto Legislativo 782/86, polo que se aproba o texto refundido das disposiciones legales vigentes en materia de régimen local, será necesario un informe previo del secretario y, en su caso, del interventor o quienes legalmente le sustituyan para la adopción de los siguientes acuerdos. Párrafo B. Siempre que se trate en aquellos supuestos en que así lo ordene el presidente de la corporación o cuando lo solicite un tercio de sus miembros con antelación suficiente a la celebración de la sesión en que hubieran de tratarse. Asemade, o artigo 3 do Real Decreto Legislativo 128/2018 de 16 de marzo, por lo que se regula o régimen xurídico dos funcionarios da Administración local con habilitación de carácter nacional, establece que a Función Pública Secretaria, na súa modalidade de asesoramento legal preceptivo, comprende la emisión de informes previos en aquellos supuestos en lo que así lo ordene el presidente de la corporación y cuando lo solicite un tercio de los miembros de la misma, con antelación suficiente a la celebración de la sesión en que hubiera de tratarse el asunto correspondiente. O escrito presentado con data de registro de entrada de 29 de decembro de 2021 polos concelleiros integrantes dos grupos municipais do PSDG e máis do BNG está asinado por 4 concelleiros. Considerando que a corporación está integrada por 13 concelleiros, debe asumirse un criterio interpretativo favorable á admisibilidade da solicitude de forma tal que se desprecien os decimais derivados da fracción 4 tercios a fin de facilitar o exercicio do núcleo esencial do dereito fundamental de participación política. Por outra banda, o artigo 54 anteriormente citado establece como requisito de admisibilidade que o escrito solicitando o informe se presente con antelación suficiente a celebración da sesión en que hubiera de tratarse. O escrito presentouse o día 29 de decembro ás 14:19 horas e, polo tanto, unha vez rematada a sesión plenaria onde se tratou o asunto. Por tal motivo, a solicitud de informe debe admitirse por non estar amparada no suposto previsto no artigo 54 do Real Decreto Legislativo 781/1986, por que se aproba o texto refundido das disposicións legais vigentes. Segundo, respecto á compatibilidade da concesión de axudas ou bonificacións polo Concello con empresas relacionadas con temas urbanísticos e que son de propiedade total ou parcial da arquitecta municipal. Respecto da primeira das cuestións plantexadas, recórdase que son dúas as normas que regulan o réxime de compatibilidade do exercicio dunha función pública con unha actividade privada. A primeira é a Lei de Incompatibilidades do Persoal ao Servicio das Administracións Públicas, que se regula no seu artigo 11. Transcribo nos artigos 11 e 12. Para non ler estes artigos que son extensos, digo que concluo que a actividade non xurde polo desempeño de calquera actividade económica, senón con aquelas que se relacionan directamente coas que desarrolle o departamento, organismo ou entidade onde estivese destinado o funcionario. No presente caso, a funcionaria afectada ten a condición de arquitecta municipal, mentres que a actividade a promover ten a condición de construcción e explotación dun hospedaxe. Non existe, consecuentemente, unha vencelación directa ou indirecta a función de arquitecta municipal coa actividade de hostalería, salvo no intre concreto de acadar a licencia de edificación. Tampouco a existencia de Destinos de Galicia ten a condición de contratista ao Concello de Rei, motivo pola cal non concurren tampouco os supostos previstos nas letras C e D do artigo 12. Consecuentemente, a día de hoxe non cabe apreciar suposto incompatibilidade da promoción de unha actividade hosteleira co exercicio da función propia da condición de arquitecta municipal, sempre que se respete a obriga de abstención no procedimento de outorgamento da licencia municipal, como se explicará a continuación. A segunda norma de referencia á Lei 40/2015 de réxime xurídico do sector público, concretamente o disposto nos artigos 23 e 24 reguladores do dereito de abstención e recusación. Destes artigos despréndese que existe un suposto claro de abstención no exercicio da función de emisión de informe técnico previo ao outorgamento da preceptiva licencia municipal, xa que é innegable a concurrencia un interese directo na obtención de dita licencia. Agora ben, a normativa citada fai referencia á compatibilidade do exercicio dunha función pública co exercicio dunha actividade privada, pero non do exercicio de dita actividade co dereito a percepción de achegas públicas ou de reconhecimento a obtención de beneficios fiscais. Nin a legislación reguladora das subvencións, Lei Xeral de Subvencións, nin a normativa reguladora das facendas locais, texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, establecese incompatibilidade ou prohibición alguna para percibir achegas ou disfrutar de beneficios fiscais aos funcionarios públicos. Isto non significa que a condición de funcionario sexa totalmente irrelevante no otorgamento das achegas, xa que na tramitación das achegas ou na concesión das bonificacións debe garantirse a inexistencia e conflito de interese nos termos expresados nos artigos 23 e 24 reguladoras da abstención e recusación. Non obstante,
A arquitecta municipal carece de toda intervención nos procedementos de concesión de bonificacións tributarias, motivo polo cal non concurre suposto algún de incompatibilidade ou conflicto de intereses. Terceiro, en relación á segunda cuestión, situación xurídica discriminatoria derivada de que se autoriza a construción dun hotel e derribo de vivendas preexistentes na mentres a veciñanza non pode facer obras nesa zoa. En relación a dita cuestión, debe informarse sobre o diferente estatuto xurídico correspondente ao solo, que ten a condición de solo urbano consolidado e de solo urbano non consolidado. Transcribo a continuación o artigo 17 da Lei 2/2016 do Solo de Galicia, que vou omitir aquí a súa transcripción. O Parlamento Xeral do Concello de Outeiro do Rei non se atopa adaptado á Lei 9/2002 e, por outra banda, as normas subsidiarias de planeamento non diferencia entre solo urbano consolidado e solo urbano non consolidado, motivo polo cal a categorización do solo debe realizarse caso por caso na mentres non se aprobe unha delimitación de solo urbano. Esta Secretaría xa trasladou á Alcaldía fai anos da conveniencia de aprobar unha delimitación de solo incluído dentro da bolsa de suelo urbano de Outeiro de Rei, de xeito que se diferencia entre solo urbano consolidado e non consolidado, a fin de reforzar a seguridade xurídica aos propietarios e de facilitar o desenvolvemento daquel solo que, estando clasificado como urbano, non reúne os requisitos legais para ser edificado. Logo desta diferenciación, entrando xa no suposto examinado, cabe apreciar que a parcela onde se proxecta a edificación reúne todos os requisitos para ser solo urbano consolidado, motivo polo cal o exercizo da facultade edificatoria non está condicionada ao exercizo previo da facultade de transformación do solo, que é propio do solo urbano non consolidado. Consecuentemente, non existe unha discriminación antixurídica no exercicio da facultade de edificación, senón diferentes rexímenes xurídicos derivados de diferentes estados do solo. Cuarta, situación legal derivada de autorizar estas axudas ou exencións a unha empresa determinada cantos demais autónomos ou empresarios do Concello non tiveron ninguna axuda. Para respostar esta cuestión debe informarse que as bonificacións aplicadas a entidades de destinos de Galicia se configuran polo texto refundido de Lei de Haciendas Locais como bonificacións de carácter rogado e condicionadas ao cumprimento e mantemento de determinados requisitos. Por tal motivo, o Concello únicamente poderá conceder ditas bonificacións a aquelas empresas ou PEMES que, ademais de cumprir os requisitos exixidos para acadar a bonificación, o soliciten ao Concello. Infórmase que as ordenanzas reguladoras de ditas bonificacións, como non poden ser de outro xeito, publicándose debidamente no Boletín Oficial da provincia, atópanse expostas ao público de forma permanente na web municipal. Quinta, en relación á idoneidade da empresa para acadar a bonificación solicitada. En virtude do principio de reserva de lei, tradicionalmente considerouse que o recoñecemento da aplicación de exencións e bonificacións ten carácter reglado e non discrecional. Por tal motivo, é inédito no ordenamento xurídico local que a concesión dunha bonificación este suxeita a unha previa calificación discrecional do feito imponible como de especial interese. Non obstante, os artigos 74 e 103 da Lei de Hacendas Locais, na redacción dada pola Lei 16/2012 e 27 de decembro, prevén tal calificación condicionada a súa apreciación polo Pleno da Corporación en atención ao especial papel que ostenta este órgano, semellante a unha Cámara Legislativa e reiteradamente recoñecido na xurisprudencia do Tribunal Constitucional. Por lo tanto, os únicos requisitos legalmente exixidos para obtener a bonificación solicitada é a presentación dun proxecto de actividade que sexa declarado de especial interés ou utilidade municipal por concurrir circunstancias sociales, culturales, histórico-artísticas ou de fomento del empleo que justifique tal declaración. A valoración, polo tanto, debe ser motivada e susceptible de control xurisdiccional como acto discrecional, non arbitrario, debendo xustificarse o especial interés social, cultural, histórico-artístico ou de fomento do emprego. No presente suposto, a proposta da Alcaldía e o acordo plenario por extensión xustifican este interés tanto polo fomento do emprego como pola súa importancia cultural ao promover a dinamización e posta en valor do núcleo urbano tradicional de Outeiro do Rei. Por lo tanto, non se advirten a concurrencia e circunstancia algunha que imposibilite o outorgamento da bonificación. Nada, simplemente les entregamos ese informe, un informe que jurídicamente, dada ao momento en que o pediron, non teríamos obligación de entregalo, pero en aras da transparencia e de que realmente non se targiversen as cousas, o leemos en público e lle rogamos ao señor secretario que lle lo entregue aos grupos políticos para que todo o mundo seña conocedor deles e que realmente queden informados e ao mellor lle valga para que para outra vez se realmente queren pedir un informe que o pidan en forma e co tempo
co tempo suficiente para poderlo entregar. Moitas gracias e non habendo máis asunto levantamos a sesión.